Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Hola, muy buenas tardes. Aquí estamos de nuevo en Ézaro, en Dumbría, para continuar con este campeonato galego juvenil e junior. Gabri Colferais, tú sin máis. Vamos a empezar ca proba de sprint esta tarde. Como estás? Ben, comemos ben, non? Si, si non hubo queixa. Un chorizo queixo e a comezar. Non hubo queixa ninguna. Vamos a dar coa proba de sprint. Xa están preparados as deportistas xuvenil femenina. Xa temos preparado a serie 1 pola pista 1. Competirá Sara Suárez Couto do Club Salmento e Socorrismo Carballo, Zoila Cabarcos do Club Acuático Umia, Noa Piñeiro do Club Acuático Umia, Candela Piñeiro Castro do Club Salmento Acuático Pontevedra, Gabriela Paulos do Sal, Alba Viña, Ariana Riobó do Salvar e Doble García, Naira Valo e Irene González. Bueno, aquí pasan, polo que temos posto 3 a final A e 3 a final B, 90 metros sprint. Gabri, area aquí, pois, bueno, boas condicións, area. Aquí en Ézaro sempre. Sí, unhas condicións, bueno, a area, como creo que nos gusta máis ou menos a todos, unha area así dura. Duriña, non? Máis ou menos, sí. Maciza, pero tamén fina, non? Que non fai daño ao pé, e ao final eu creo que é importante. Bueno, vamos a ver aquí esta serie. Recordad, estamos no campeonato galego juvenil e junior. Segunda sesión, cando son as 3:30, pois agora unha temperatura de 20-21 gradiños, agradable. Marchou moitísimo o aire, estáse moi ben. Vamos a disfrutar de unha tarde magnífica de salvamento, non só con a proba de sprint e o relevo sprint, senón tamén ca proba de esquí e co relevo de Ocean para rematar unha tarde de moito e moi bo salvamento e socorrismo. Están preparadas xa e ven vostedes nesa liña de saída, 90 metros, ningún máis, ningún menos. Gabri, é sprint, pero a veces fais un pouco longo, non? Sí, eu creo que o sprint, o 90 sprint é unha prova que hai que preparar, é unha prova de velocidade, pero non son 30 metros, son 90 metros. Son 90 metros correndo en área blanda. É unha prova que eu creo que se divide en 3. Sí. Bueno, creo temos aquí un convidado. un convidado que nos vai ter resultados e clasificación provisional, pode ser, Rino. Decías. Sí, nada, como decía, esta prova eu creo que se podría dividir en 3. Primeiro, máis ou menos hasta os 30 metros ou así, onde tens que aplicar moi ben a velocidade. A saída, non? Sí, esa, o que se chama capacidade aláctica. Sí. A partir deses metros, hasta os 60 aproximadamente, tens que manter a velocidade, pero tamén ir erguendo o corpo. Vas erguendo o corpo no que se chama, bueno, potencia lática. Despois acabas os últimos 30 metros co que tes, non? Co que tes, mantendo a velocidade, intentando chegar á liña o máis rápido posible, ca mellor velocidade posible. Importante a salida, non? Ahora, bueno, cada vez vemos a máis deportistas, Gabri, pois preparándose con, bueno, esa especie de, como se foran os tacos, non sei, atletismo. Hasta que punto é importante unha salida así? Nestes momentos. Pois ao final é unha salida, eu creo que é moi importante, sobre todo xa o primeiro, que moitos ou tardamos en aprender ou aínda non sabemos, ou sí que sabemos, pero non o facemos ben, facer os tacos, o xeito de facelos. Correcto. Eu creo que unha forma é algo que che pode dar ventaxa, un poquinho de ventaxa, uns centímetros, que ao final na liña de chegada sumas moito, pode decidir moitas posicións. E ao final é unha forma de sair agachado, sair ben posicionado e hasta aerodinámico. Sí, non? Iso é os primeiros metros, sobre todo a este nivel, non? Ao nivel, no que imos ver sobre todo as finais, que imos ver hoxe a tarde con moitísimos bons corredores. Son finais que se van a decidir igual que a mañán, decíamos, en pequenos detalles, pois nunha saída un pouco mellor, sobre todo esas primeiras 3-4 zancadas, non? Que son fundamentais cando vos poñedes de pé, aí, digamos de o máis vertical posible. Despois tamén é moi importante
pois levar un estilo, levar as rodillas un pouco máis levantadas posible. Hai xente que corre de mil maneiras, non? Pero, bueno, hai, como digo, hai un manual para isto tamén, Sí, non? sí, claro, obviamente. Ao final, ostras, vamos xa. Dalle. No, isto xa me dixemos, pero Serie 1. nada, comentar que comeza a Serie 1 de Sprint Xuvenil Femenina. Correndo 9 deportistas, pasan 3. 3 a final A e 3 a final B. 3 a B, aí van pasar Fora. Vila García, Arteixo e Umia a A, tamén o Umia na B, Sal e Arteixo tamén. Bueno, agora aí temos que agardar, pois recorden, pasaban, decíamos 3 a final A, 3 a final B. Creo que gañou unha das deportistas do Arteixo con claridade. Tamén entrou a deportista do Umia, segunda posición, unha delas, se caso era Noa. E tamén a unha das deportistas do Vila García, creo que era Naira, pero agora tamén lle iremos comentando, iremos contando. Recorden que poden seguir os resultados en directo, prácticamente en tempo real, na web da Fesga, fesga.es. Sí, xa temos preparada aí a Serie 2 Sprint Xuvenil Femenina. Temos a Raquel Suárez do Club Salmento Socorrismo Carballo, do Club Acuático Umia Lidia Boi e Emma Cancelo, do Sapo Begoña Martínez, Iria Barreiro do Sal, Jimena Iglesias do Club Salmento Osada, do Salvar Laura Pose, Alexa Carvajal do Club Natación a Salmento Astrada e do Club Salmento Vila García Noemi Espada. Xa temos aí as deportistas preparadas na liña de saída, facendo aí os tacos como decíamos antes. Sí, señor, estamos vendo na tele. Cámara, bueno, xa moita xente o fai, non? Moita xente o fai. Iso tamén ten unha técnica, como decía Gabri, estamos vendo mentras os compañeros de equipo arbitral tamén comentar e xa confirmar as persoas, as deportistas neste caso, que van a ir directas tanto a final A como a final B. Recorden, a final A con medallas en xogo. Temos xa o dron preparado, esa imaxe que nos amosa con moita máis claridade, con moita máis nitidez en que consiste esta proba de sprint. Estamos, recorden, na categoría xuvenil femenina, deportistas de ano 2009, 2008 e aquí tamén está no medio unha do ano 2010 que hoxe actúa como xuvenil, pero é cadete, Laura Pose do Arteixo. Non hai moita xente do ano 2010, Gabri? No, evidentemente porque que domingo compiten tamén, claro. Sí, exactamente, claro. Eu só sabía desta rapaza e de un rapaz tamén vimos pola mañán que era cadete, que tamén cometió xuvenil, e creo que son os únicos dous que están. E outra do CNS tamén estou vendo aquí, Lidia Calviño, que tamén é do ano 2010, e estivo antes Ariana Riobó, pero pouco máis, pouco máis. Porque, bueno, hai que, claro, evidentemente esta xente vai competir todo o fin de semana, ao final. Sí. Entre hoxe e mañá terán o sábado para tarde para descansar, o domingo entendemos que van a competir na súa categoría, que é a cadete. Pero recorden que poden competir aquí como juvenil, como a todos os efectos como xuvenil. Aló van a Serie 2 Xuvenil Femenina. E arranca esta Serie 2 Xuvenil Femenina, veo moi adelantada a deportista do Sal, Iria Barreiro. Iria Barreiro, como corre Iria. Seguido por Lidia e a deportista do Salvar. Lidia, creo que entrou pues, finalmente unha do Sisca, ou incluso unha do Sapo. Vamos a verlo porque ao final desfondouse un poquinho a deportista do Salvar, finalmente, que era Laura Pose, que bueno, era do ano 2010, Sabiches como corría, aí vemos a Iria, que facilidade, que ben o fixo Iria, parecía que iba voando. Candidata a medalla, sin duda, Gabri, Sí. Que saída, como corre a deportista do ano 2009, por certo, do Laracha. Eu segunda vamos a ver agora, porque non o teño claro, non o teño claro, non estamos aquí cerca, pero non vemos a liña exacta. Eu creo que ao final se desfondou un pouquiño, decíamos, a deportista do Osada. Eu creo que puderon entrar antes, cando menos a do Sisca. Están agora o equipo arbitral revisando o vídeo, porque, bueno, podemos decir que aquí hai vídeo. Aquí sí que hai vídeo. Esta é de vídeo, porque eu nin idea.
este de vídeo, mentras por suposto non se pode dar a salida, pero sí que vamos a comentar quen vai na serie 3. Julia Varela do Sisca, a súa compañera Aroa Sequeiro, tamén María Cancelo, Martina Regueira do Umia, Lucía Añón do Sal, Nerea Varela do Sal, Jimena Rodríguez do Salvar, Lidia Calviño da Estrada, Carla Costa do Vila García e Catalina Area, tamén do Club Salvamento Vila García. Aí vemos os árbitros agora. Como me gusta ese paseo, mira, esos paseos aí. En primeira posición, Iria Barreiro. Iria Seguro. Segunda, Lidia, non? Terceira, pois Begoña. Pois Begoña, do Sapo, sí, tamén entraba aí. Begoña, terceira, non? Terceira. Sí, creo que segunda dixo a Iria. Cuarta hora Raquel. E quinta, neste caso é a decíamos do Salvar, Laura. Sí. Sexta dosada, Jimena Iglesias. Bueno, pois son as 6 deportistas que entran na final A e na final B. Todo preparado xa para esta terceira serie. Arranca a terceira serie, correndo unha serie moito máis igualada, Gabri, moito máis igualada, Moito máis igualada. Vai entrar unha do Arteixo seguro. Eu creo que Vila García e Umia na final A e discutible, Sí, porque tamén estaba Julia, creo que era, non? Do Sisca, como terceira ou cuarta. Vai estar entre María e Julia. Era Aroa, creo. Aroa. Sí. Aroa. Pois vamos a ver, porque outra serie tamén que mete medo non era María Dumi, era Martina. Outra serie tamén que se vai a decidir consultando vídeo. No vídeo. Creo que están preparados xa os seguintes, podemos ir nomeando. Están lembrando xa os juveniles masculino. Na serie 1 temos a Noa Quintela do Club Salvamento Socorrismo Carballo. Pista 2, Iago Lagos do Club Salvamento Acuático Portevedra, Luís Negreira do Club Salvamento Acuático Laracha, Nuno Lorenzo do Club Salvamento Sada, Diego Balsa do Club Salvamento Arteixo xunto con Xoán Méndez, Xavier Casal do Club Natación e Salvamento A Estrada, así tamén como Brais Martínez e Anxo Tourís do Club Salvamento Vila García. Bueno, aquí hai tralla tamén, Aquí hai tralla. Recorden tamén 3 series. Pasan a final A os 3 mellores e a final B o cuarto e quinto e sexto desta serie. Todavía consultando, aí vemos agora xa preparados os deportistas masculinos, todavía consultando o vídeo, o vídeo da serie feminina. Sí, según isto teremos finais de 9. Sí. Que ás veces son de 12, sí. Pero bueno. 3 series, pasan 3, 12. Sí, Campeonato de España son de 8 habitualmente, non? 8, 9. A tú ano pasado? Non me acordo. Estuveches nela, cortes, sí. Ti corres moito, Bueno, pero teo foi unha sorpresa, porque non sabía a xente que corrías, hasta que te viron correr. Como pasou eso? No, a verdad que eu, o sea, no Campeonato de España salí máis ou menos, que quería quedar ben, pero bueno, despois para o europeo xa entrei bastante. Corriche moito Nostro Señor. Sí, fixe máis carreira que piscina. Sí, non? Sí. Bueno, valeuche para ser campeón de Europa. Que sentiche nese momento? Eu non me creía. No, che dixeron Colferai, Spain, number 1. E ti dixeche, eu. Vendo nivel na semifinal sabía que podía ir ben, que podía estar arriba, pero non tanto. E a alegría foi tamén que Marcos Antón quedou en segunda posición. Sí, quedou segundo tamén, Marcos, que tampouco sabíamos que corría. Corre, pero tampouco sabíamos que corría tanto. Claro. Porque non era o típico prototipo de saber que este rapaz corre moito. Corre moi ben con material o deportista do Dragones, pero non sabía que corría tanto. Tiñalo moi escondido. Tiñalo moi escondido, sobre todo ti. Moi escondido. E xa que seas tamén rápido en bandeiras, eso xa non sei. Eso xa me parece raro, eso xa non sei que está facendo David aí. Bueno, aí vemos en cámara aí a iba a decir, os deportistas do Sapo. Temos aí o xa mítico Anxo López. Pasando ben tamén, Sí. E xa preparada esa serie, pero ainda non deron os resultados, ainda non vimos os resultados. Xa vimos que era estuvo moi reñida esta semifinal. Sobre todo entre a terceira e a cuarta posición, non? Que eu creo que era que estaba un pouco máis en pelexa aí entre a deportista do Umia e do Sisca. Mentras xa preparados os deportistas da categoría
juvenil masculina, recorden, categoría con deportistas do ano 2009, 2008, e vemos a... bueno, esperando aí, non? Ahora pega... Son os peores momentos. Ahora pega un sol aquí importante, sí que hai unha brisiña, pero... Sí. Estas imaxes nas podíamos ver pola mañá, eh? No, non o. Xente sen camiseta, Que nos gorra, gafas... Que nos diría eso? Vemos a mamás tamén do Umia. Aquí disfrutando este día. Está a marea baixísima. Por certo, vai a idea, a teoría que vai a subir agora un pouquiño tanto para esquí como para o relevo de Ocean, pero bueno, ahora mesmo para o esquí sí. Hai que ir hasta lá, co esquí. Aí vemos os deportistas masculinos preparados. Facendo os seus tacos, como comentábamos antes. Eses momentos tamén un pouco de tensión e a veces son momentos, Gabri, que levan a deportistas a moitos a desconcentrarse. Porque non contaban con ter que esperar esos 10-15 minutos aí. A ver agora si non hai os árbitros. Están llegando primeiro a ver se vemos, si a deportista Vila García. Pois a do Umi antes, non? Acaba de pedir a dorsal. A do Sisca tamén estou por aí. Bueno, aí vamos ter que instaurar aí un micro, poñer un micro aí e así poder escoitar. En todo caso, ahora veremos quen pasa a final, veremoslo moi pronto. Vamos aí con esta primeira serie. Agora si os... Quen é aquí favorito? Os rapaces neste... Quen corre moito aquí? Masculino. Bueno, de todos, aquí todos. Noa, quizás, non? Noa corre moito, non? Nuno tamén está bastante ben. Bueno, salida... Vemos a Noa xa anticipado, tamén Diego Balsa, Luis Negreira, que van chegar os tres primeiros. Como corren, Sí, ollo os dous deportistas da Estrada que se meten en final B. Tamén, sí. E o deportista do Sapo. Sí, pero bueno, acaban de correr moitísimo tamén os do Sisca, non? Que pasou aí? Están volando tablas que acaba de ter unha racha de vento. Hai que ter cuidado. Hai que ter moito cuidado. Sí, moi rápida esta primeira semifinal xuvenil masculino. Iba a decir eu que non parecen 90 metros, non? No. Isto é está indo moi rápido. Sí. Non parecen 90 está moi rápido, metros. Ademais, visto desde aquí de arriba. Sí, aquí estamos. Vese todo moitísimo estamos nunha posición para isto maravilloso. Sí, non nos falta que poña mañá aquí bandeiras. Estamos no palco. Estamos no palco presidencial, saudando a xente, de feito, antes aí, non? Sí. Bueno, aí vemos esa imaxe, que bonita, esa imaxe. Aí vemos a marea baixísima. Hai moito camiño, para o Ocean. Pero bueno, vai a subir un poquinho ahora. E recorden que temos o chat aberto. Sai xa a serie 2, comentamos agora, pero vemos adelantado o deportista da Estrada do Salvar do Sisca. Roi Loureiro, que o vimos recuperado. Nesta serie, dous que correron Brais Pensado do Club Sarmento do Socorrismo Carballo, do Club Acuático Mia Diego Rodríguez, do Club Sapo Fernando Sabarís, Iago Calvete do Club Sarmento Sada, xunto co seu compañeiro Diego Pena, Brais García do Club Sarmento Arteixo, do Cenesa Estrada Andrés Carballeda e Roi Loureiro e Damián Laje do Club Sarmento Vila García. E eu creo que gañou a serie Roi, sí, eu creo que sí. Con claridad. Aí vemos sentado de espaldas na parte esquerda da pantalla. Feito iba mirando para os lados. E vamos a ver. Vamos, aí vemos, pois mira, ahora fíxate. Rápida esta puxeron os compañeros do SAL que estaban organizando o campeonato. Puxeron unha pequena plataforma para ver mellor ese vídeo de chegada. Pois vai axudar moitísimo. E temos a terceira serie. Isto vai rápido. Van ser da partida Kevin Pallas do Sisca, Roi Paz do Miantón, López do Sapo, Juanma Rodríguez do Laracha, Miguel Salorio do Sada, Samu do Sil do Salvar, Nico Baños do Cenesa Estrada, Iker Gómez, compañero de equipo, Josh Cascón do Vila García e Joel García do Sisca. Recorden, pasan 3 para A, 3 para A, B. Sí, terceira serie deste sprint xuvenil masculino.
3 pasarán a final A, 3 pasarán a final B. E sai xa esta última serie, serie 3, moi adelantada, moi rápida esta serie, moi rápida. Tamén o Arteixo está tendo moitos corredores. Gaña, eu creo que pasan o deportista do Sisca. Sisca Salvar e CNS. CNS, non? Sí. Sí. Quen era do Sisca era... Kevin Pallas. Era Kevin, non? Tamén corre bastante, Sí, corre moi ben. Eu non sei que facedes en Carballo, non sei que facedes en Carballo, pero méteme aí vemos a Kevin, moi bo corredor, vaya relevo ten o Sisca de sprint, Tamén ten un bo relevo CNS, pero bueno, o Sisca entre este Sí, pero eso veremoslo Noah, despois nos relevos. Sí. Nos relevos sprint. Veremoslo e disfrutaremoslo. Eu creo que sí. Bueno, pois víamos tamén esta serie. Xa están preparadas a Junior Femenina. Dalle. Van ser 2 series, destas 2 series pasarán 4A e 4B, menos participación. Nesta serie 1 temos a Andrea Iris, Sara Padín, Paula Ferradas e Andrea Lamas do Clusamento e Socorrismo Carballo. Marta Couceiro do Clusamento Sada, do Solvar Uxer Regueira, Joana Fernández, Antía Posi e Fátima Lema e Arancha Santas do Clusamento Salvamento A Estrada e do Clusamento Vila García, Xula Alcalde e Irene García. Aquí pasan 4A, 4AB, xa unha final máis clásica, non? De 8. Hai 12 deportistas. E vemos xa preparándose. Era Andrea, non? Andrea Lamas, bueno, tamén se tiña un mal equipo o Sisca en categoría juvenil masculino, en junior tampouco, en femenino tampouco a cousa vai andar mal, no, porque na segunda me vai correr Paula Amado, Carla tamén corre bastante, bueno, equipazos hai aquí, vamos a disfrutar desta proba, xa arranca moi ben, de novo as deportistas do Sisca tamén, as deportistas do Arteixo, e van entrar 2 do Sisca, unha do Arteixo para a final A, con seguridade. Para a final B está un poquinho máis está un poquinho menos clara a cousa, pero ahora intentaremos ter os resultados para enviarlles a todas e a todos vostedes, para comentarlles a todas e a todos vostedes. Vemos xa, aí vemos esta... Bueno, é que a verdade é que me dá a impresión, Gabriel, que non quero dicirlo porque non sexa 90 metros, pero dá a impresión, van rapidísimo, de que se fai moi curto, non? Sí, nada, pero xa pasaron o metro e dan 90 metros. Dan 90, non? Sí, pero... E bueno, está correndo moita xente. aproveitamos a decir que a través do canal Felga Deporte, os que nos sigades tedes un chat en directo no que nos poderedes poñer comentarios, preguntas, dúbidas ou simplemente preguntar ou dicir desde onde nos estades vendo. Iso tamén. Comentarnos, vale? Imos a facer aquí unha proba a ver se... Iso é, fai a proba a ver se vai. Bueno, pues mentras preparadas a segunda serie, estas son as socorristas que acaban de correr. Aquí tamén hai que ver o vídeo. Sí. Hai que visualizar porque aquí, sobre todo para a final B, houve ata 5 socorristas que chegaron moi xustas. E aí vemos xa preparada a segunda serie. Paula Amado, Carla Padín, Amaya Vidal, Andrea Goimil do Sisca, Celia García, Laura Verdes, Sara Fernández e Arianda García, Celia García do Sada e do Salvar. Laura Verdes, Sara Fernández, Arianda García e Andrea Díaz do CNS, Irene Cabanas, Uxía Tubío e do Vila García, Aroa Castro e Laura Touceda. Recorden, pasan 4 para A, 4 para a final B. Estamos Campeonato Galego, Juvenil Junior. Última serie de Sprint Junior femenina. Moito nivel, Rubén, nestas categorías, sobre todo agora na Junior femenina. Temos xa nombres importantes. Aquí hai que hai moita historia.
Aquí hai moita historia. Bueno, Paula Amado, unha das principais protagonistas, tamén quedou outro día moi ben situada nesa Copa de España en Noja. E vamos a ver. Vamos a ver que pasou aí, hai un cambio de calle, parece. Sí, non? Sí, para Paula. Sí. Non participa, Paula. Que pasou? Por non participar. Parece que está salindo o que corre pola lateral de arriba. Ou polo lateral de arriba, non? Sí, corre polo lateral de arriba. Sí, o lateral de arriba que sempre soe ser o que non quere nadie. Bueno, pero Paula e a Paula dalle, como digo outro, dalle igual, Paula dalle igual. Bueno, dúas series aquí, Bueno, non hai 4 e que confiar 4. nada. 4 e 4. Vamos a ver esta serie. Recorden, despois quedaranos a categoría junior masculina para ver e ter xa determinadas todas esas finais. Arranca xa esta segunda serie na que de novo as deportistas do Sisca está dominando Paula, vai gañar a serie facilidade, creo que vai chegar a segunda Maya, tamén Laura do Vila García na segunda, terceira posición. Eu creo que aí vai estar a final, Bueno, Sí. moita potencia, moita potencia Paula Amado. Iso que ten un xeito curioso de correr, non? Con moi botada cara adiante. Sí, moi botada cara adiante. Sí. Como se todos os metros foran o metro final, non? pero moi ben. Moi ben. Seguro na final. Sí. Temos aí dorsais, non? Da final, non sei se nos dá tempo a facer todo. A comentar e a tal, igual mañán que somos 3, Sí. nos dá máis tempo, non? Hoxe, Sí, mentre xa temos preparados aí o sprint junior masculino. dalle. Tamén pasan 4A e 4B. Nesta serie onde teremos a Jaime Reino do cruzamento e socorrismo, Carballo, Mateo García do Club Acuático Umia xunto con Martiño Mosquera e Miguel Sánchez, Sergio Cotelo do cruzamento Sada, Sergio Castelo, perdón, do cruzamento Sada, do Salvar, Nicolás Blanco, Joel Riobo, Javier Hernández e Pablo Lema, Javier Mayo do Club Natación Salamento A Estrada, Arturo Ande e Evo González do Club Salamento Vila García e Francisco González do Club Natación e Salamento A Estrada. Pois ahora imos. Recorden aquí tamén, como decía Gabri, pasan 4 a final A, 4 a final B. Despois entendo que teremos as finais xa individuais das categorías decíamos individuais e depois o relevo, creo que vai ir final, non, Sí, Gabri? sí, o relevo sprint, categorías xuvenil e junior masculino e feminino, que se disputarán despois desta proba e despois das finais de todas as categorías. Bueno, pues categoría junior, recorden, anos 2006, 2007. Categoría previa a categoría absoluta, donde, pois aí decía moi ben Gabriel mañán, aí xa é pelear contra o mundo. Aí xa é tolear contra o mundo. Esta é unha categoría junior que hai que decir que está recuperando sobre todo moita participación en Galicia, unha categoría, decíamos, moi complicada durante moitos anos, prácticamente para encher unha serie, eu recordo, era complicadísimo, non era fácil, e agora, bueno, pois aquí temos 26 deportistas da categoría masculina, outra santa femenina, bueno, pois boa sinal, Gabri, boa sinal, sin duda. Vamos a ver. Xa está aí na liña de salida esta serie, un junior masculina. Saen rápidos. Saída. Ui. Saída nula. Oi. A ver quen sae. Quen foi? A ver quen sae.
o deportista do Vila García, Arturo Ande ou Hugo González. Sí. Parece Arturo Ande. Sí, Arturo. Vaya. Bueno, estas cousas pasan, son parte tamén da competición. Eses nervios, esas gañas de sair, non? Esas gañas de sair antes posible, esa activación extrema que tamén que a veces xoga malas pasadas, neste caso Arturo, pero bueno, non pasa nada, moito ánimo porque queda aínda moitísima competición. Gran afición hoxe aquí, Sí, non é Eso queixa. que non acompañaba o tema pola mañá. Non, aparte que día laborable un venres, nada mal, Sí. Non está cousa nada mal. Xa se agachan, prepáranse eses deportistas junior masculina para a segunda salida. Agora sí. Saen rápidos. Moi igualados, Os deportistas do Salvar. Os tres do destacados. Salvar, madre mía. Sí, agora sí. Mi madriña. Tres do Salvar a Os final. deportistas do Salvar moi rápidos. Sí, cuarto, creo que foi un deportista Dumia, neste caso creo que Migui. Mi madriña, como correron os tres do Arteixo. Que lle dan tamén a esta xente, Gabi? Que lle dan a esta xente en E Arteixo? se quedan Arteixo, Mi madriña querida. Vai relevazo tamén vai ter o Arteixo nesta categoría junior masculina. Bueno, mientras vemos esa espera aí para confirmar a clasificación, vamos a comentar xa que na segunda serie e última nesta categoría junior masculina van a estar Pedro Mesejo. Ollo con este home. Ollo con este home do Sisca. Samu Quintela, bueno, outro que corre pouco tamén do Sisca. Abel González e Asier Ramos do Umia. Pablo Rodríguez do Laracha, Pablo Polanco do Sada, 4 máis do Salvar, Nico Rodríguez, Martín Mañana, Dani Canedo e Arich Míguez, Óscar Montáns do CNS e Polo Vila García, os dous de sempre, como diría outro, non? Pedro Costa e Iago Vicente. Pois, bueno, que tal está Pedro este ano? Eu creo que está moi forte entrenando, a verdad. Non lle están salindo moi ben as competicións. Non tanto, está salindo ben, pero non tanto como querería. E bueno, a ver neste campeonato galego e no próximo campeonato de España, a ver que tal. Pedro, ano pasado, proclamase campeón. Segundo, sí. ao final, é verdad, segundo. Subcampeón de España na categoría Junior, que é de 2006, non? Certo. Gañaralle o rapaz de Cuenca, pois, no, de Guadalajara. Un rapaz de Dosilla. Dosilla. Non me acordo. Estou intentando acordar do nombre, pero ahora mismo non me sale. Parece mentira en ti, Oxe, como estás, Onte fuches de concerto? Sí. Sí. Ali a Coruña. Bueno, e hoxe habrá que facer algo tamén parecido, non? O sea, hai outro, temos outro en Oxe, Carballo. tes que ir a Carballo? Temos un rap antes en Carballo. Mi madriña, Sí. entonces hai que ir. Hai nivel. Entonces hai que ir. En Carballo non tenemos calquera cousa. Bueno, mañá empeño a primeira hora entonces eu, non? Ti vai máis tarde. Bueno, pasa nada. No, aquí estaré. Bueno, vamos a con esta segunda serie. Preparados. 13 deportistas, lembren, pasan 4 para final A, outros 4 para final B. Agora sí. Arranca. Rapidísimos os deportistas. Mi madriña dos que... do Dumia, un do Pero Arteixo. fíxate que distancia sacan tanto Mesejo como creo que gañou Samuel, non? Sí, de momento sí, pero Como correu Samuel? E por certo, aí faltame final aí, sí, Isto é como nas probas do 60 atletismo, cando poñen o muro aí para pararse, non? exactamente. Eu creo E que a colchoneta tamén. están faltando metros. Sí. Temos aí xa Pois gañou Samu, Samu Quintela, non? Sí, Creo. Bueno, sí, creo sí. que Pedro tampouco foi igual non foi a tope de todo, non? E terceiro creo que entrou outro socorrista do Arteixo. Sí. Vamos ver agora. Arteixo, que era Pode que meter a Arteixo a 4 de 8 na final. Perfectamente, non? Sí. pode ser, 4 de 2 do Sisca. Sí, e pasaríamos agora xa
a comezar cas finais. Sí, non? Sí, pasaríamos xa ca final xuvenil feminina. A ver, vamos a ver que temos aquí. Se nos dá tempo a comentalo. Femeninas, non? Xuvenil femeninas, dis. Temos aquí, sí, perdón. Empezamos pola final B. Vai estar Alba Viña, Liz Morís, Gabriela Paulos e tamén o dorsal 31, que é Zoila Cabarcos. Vemos tamén aínda aí a imaxe dos deportistas desta última serie dominada polo Sisca. Tamén van estar o dorsal número 12, que é Raquel Suárez nesa final B, o 89, que é Laura Pose do Arteixo, e o 64, que é Jimena Iglesias do Sada. E as outras tres deportistas da final B son o dorsal 38, que é Martina Regueira do Umia, o 112, que é Lidia Calviño do CNS, e o 25, que é Julia Varela do Sisca. Pois estas son as deportistas que van a disputar esta final B, sempre importante, Gabri, porque aquí hai puntos tamén, Sí. Aquí hai puntos, aquí hai cousas que moito que rascar. Puntos importantes para, xa decíamos pola mañá, esa clasificación Sí. xeral. Voulle mandar un Saberemos mensaxe aí ao señor que está cos datos. A ver se nos manda algo. o xefe dos datos. Sí. Sí, pois clasificación xeral da que mañá saberemos o club campeón galego xuvenil e junior. De momento loitando por eses puntos na proba de sprint praia, finales A e B. Comezará pola final B agora de sprint xuvenil feminino. Pois iso, Alba Viña, Gabriela Paulos, Zoila Cabarcos, Martina Regueira, Lidia Calviño, Julia Varela, Raquel Suárez, Laura Pose e Jimena Iglesias. Están preparadas? Non están preparadas? Vamos un minuto de publicidade, entón. Menchu, sí, vamos un segundiño. Pois volvemos ahora, non se vayan porque volvemos, ahora vamos a aproveitar un momento para coller un café e vimos xa. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar, senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar.
che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Bueno, volvemos aquí ao areal de do Ézaro, Concello de Dumbría. Estamos aquí con un dos destacados deportistas deste campeonato, familia de deportistas. Como te encontras? Ahora mismo. Sí, moi ben, descansando para as seguintes probas. Que probas che nesta tarde? Hoxe o esquí e o relevo Ocean. E que esperas de hoxe, de mañán, para o teu club? Pasalo ben e vos resultados. Só vos resultados? Pasalo ben. E pasalo ben. Vale. Mira, vamos a aproveitar que ven por aquí Borja, o entrenador do Salvar. Vente hasta aquí, Borja, vente hasta aquí. Qué grande Colferai, Bueno, estamos aquí con don Borja, entrenador do Salvar, adestrador dun equipo moi destacado neste campeonato. Desde cando tedes tantos corredores? Corredores, desde que non lles gusta nadar, a algún. Desde que non lles gusta nadar. Como levades a preparación para o campeonato de España ou como foi para este campeonato? Ben, a verdad que o gallego non se preparou moito, máis que nada o de España. Esta semana fixemos un pouquiño menos para tampouco vir aí demasiado cansados e a pasalo ben. Vale, moi ben. Pois moitísimas gracias. Desexamos o mellor das suertes a todo o equipo Club Salvamento Arteixo. Bravo, grande Gabri, grandísimo. Club Salvamento Arteixo, equipazo total. E o que entrevista ahora a Gabri Colferai, pois o seu entrenador, o seu responsable, presidente, todo, a Borja. Gabi pídeme se pode seguir. Por suposto que lle deixamos seguir, falar con quen queira, aproveitar, perder o medo por aí e a ver se consigue preguntarlle a alguén pouquiño da mañá, non? Esa situación vivida, eses momentos vividos con Manoliño, mentras seguimos esperando, recorden a final da categoría xuvenil masculina. Estas imaxes bonitas dun sitio que realmente ten moito encanto, esta praia do Ézaro, esta fervenza do Ézaro, este concello de Dumbría. Aquí lle agradecemos unha vez máis, pois sempre a súa disposición para pois ofrecernos a posibilidade de disfrutar do noso deporte aquí neste entorno inmellorable aquí na Coruña provincia e Diputación, a que tamén lle agradecemos e que tamén fai posible este campeonato. Agradecemos tamén ao Laracha pois por estar organizando, por estar aí montando, desmontando, traballando un montón de pais, un montón de nais aí deste club. E non sei onde anda Gabri, pero creo que vai pedir por aí de novo. Vamos a dar paso a Gabri, cando queiras. Gabri, dalle para diante.
empleado do que pode ser o noso comentarista hoxe, non? Non sei se podía decir así. Sí, bueno, el sempre ten a teoría de levanto o dedo e bótote. E trátate ben? Sí, a verdade é que me mima moito. Bueno, alégrome moito. Que tal está indo este campeonato, sinceramente? Bueno, eu creo que está habendo moi bo ambiente, creo que sube moitísimo o nivel de todos os deportistas que recientemente veñen de facer concentracións ca selección española, campeonatos a nivel internacional. Eu creo que, en general, o nivel do salvamento de praia sube bastante, non? Que opinas, Gabriel? Que opinas ti? No, home, eu opino, e xa estuve falando no directo, que sobre todo a categoría junior subiu moito de nivel e aparte o que é moi importante, de participación, non? Sí, sobre todo eso, participación, nivel, varios deportistas ante posibles convocatorias ahora para ir aos campeonatos do mundo. Eu creo que eso está moi ben, di moito de Galicia que teña 4 ou 5 deportistas que poidan entrar nesa preselección ou selección. Sí, no, pois moi ben, aí queda eso que nos acaba de decir Joserra, adestrador do Club Acuático Umia, aquí. No, sabemos que está aquí, pero está para mirar a chegada dos seus deportistas, obviamente. Temos aquí unhas cuantas deportistas por atrás. Quere decir algo? Hola. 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 Non tens outra cosa que estás competindo hoxe? No, el domingo. Competis o domingo, daquela sodes categoría infantil? Yo soy Alevín, e ti? Ti non compites? Va, non pasa nada, vimos aquí para ver. Ahora, ao mellor sí que apúntase, sabes, ao velo. Estamos intentando enganchala, non? Bueno, pois xa vemos a final B. Vamos a ir, deixoche a ti, Rubén, co directo. Vamos, subo agora para arriba e comentamos esta final B. Perfecto, Gabri, gracias. Saúdo a toda a xente do Umia. José, non lle fagas caso que dixo. Vamos a recordar esta final B da categoría juvenil femenina. Alba Viña, Gabriela Paulos, Zoila Cabarco, Martina Regueira, Lidia Calviño, Julia Varela, Raquel Suárez, Laura Pose e Jimena Iglesias. 9 deportistas para esta final, recordamos, B. A que van a decidir tamén moitos puntos para os seus equipos. Vamos a todas preparadas. E arranca xa esta final B da categoría juvenil feminina. De novo mandando as deportistas do Arteixo a gañar esta final B. Eu creo que segunda vai a quedar a deportista do Sisca, Julia, e terceira Julio Raquel, e terceira a deportista do Sada. Foi unha final apretadísima tamén. Andivo por aí unha das deportistas do Umia, este caso creo que era Martina Regueira. En todo caso, de novo o Club Arteixo, Gabri, pois gañando unha final B neste caso. Unhas deportistas. Vamos a ver agora tamén o pouquiño vídeo e vemos esa, bueno, pois esos momentos aí tamén de espera. Gabri, moi ben, gustoume iso de andar por aí, pillando a xente, gústame, hai que repetirlo. Seguramente repitamos. José, por suposto, díxome o presidente do Umia que está despedido. Acaba de mandar un mensaje ao presidente do Umia, díxome que acabo de decir xe motivo total de despido, así que non hai problema ningún, que disfrute, que tomo o sol hoxe, que mañana xa nada. Pero José engañou a audiencia, teño que dicilo. Sí, non? Cheguei abaixo, estaba sin camiseta. Véome chegar, e puxe a camiseta automáticamente poñer a camiseta, poñerse formal. Ai. Bueno, eu non sei se era por non enseñar o corpo porque se vira que era do Umia. Cosas que non se digno de. Vamos a sí. Bueno, aí vemos esa, xa vemos árbitros teñeno claro o equipo arbitral e van indicar quen gaña esta final B. Creo que non hai dúbida, está en primeiro lugar a deportista do Arteixo e unha das do Sisca, Gabri, que non sei se Julia, a dereita de negro. A dereita de negro é Raquel. E Raquel, pois Raquel foi a que quedou, creo que segunda nesta final B. Por certo, preparada xa a final A, que
que temos aquí. Vamos a decir agora sí que temos as finais. Se usted é gran axuda para nós, vai estar Noa Piñeiro polo Umi, Ariana Riobópolos, Salvar, Irene González, Aroa Sequeiro, Cata Area. Xa arrancou Jimena Rodríguez, Begoña Martínez, Lidia Boy e Iria Matos. Vai gañar Iria. Sai rapidísima. Iria Barreiro. E segunda, Lidia. Olliño. Ui. Pois a segunda non sei se Lidia ou se é deportista do Vilagarcía. Creo que Irene González. Pode ser, espera, déxame ver aí, porque Temos que ver o vídeo, no, aí sí que estaría moi ben poder velo. Vamos a ver, déxame ver quen era deportista do Vilagarcía. Non sei se Irene será Cata, pero creo que quedou en segunda posición. Aí van as tablas, aí la vai as tablas, os esquís. Cuidadiño con eso porque está pegando un pouco aire. Costan cartos, Gabri? Sí. Costan cartos. Bueno, non sabemos a ver se temos aí pronto resultados, porque teño claro que sí que ganou moi ben Iria Barreiro. E a segunda posición está entre unha das deportistas do Vilagarcía. Teño. Unha das deportistas do Vilagarcía e unha das deportistas do Umia. Vamos a ver agora. En todo caso, mentras preparada, vamos a comentar xa a final B da categoría juvenil masculina. Van a estar Diego Pena, Diego Rodríguez, Andrés Carballeda, Antón López, Juanma Rodríguez, Nico Baños, Xavier Casal, Brais Martínez e Iago Lagos. Ollo a final A, vendo final B. Sí, claro. Vendo o nivel que hai na final B. É que, como di miña nai, mi madriña querida. Bueno, pois recorden, 9 na final A, 9 na final B. Xa van a arrancar estes deportistas da final B xuvenil masculino. Está correndo moito a xente, Gabri. Sí, eu creo que é o tempo. Imos dar moita sorpresa no Campeonato de España e vemos xa esta final A que está dominando dous deportistas do CNS, pero vai gañar Juanma Rodríguez, creo, ou Antón López. Moi xusta Juanma esa chegada do Sal. Entre Juanma e Antón Sapo está a cousa. Juanma iba moi ben e ao final tivo un moi bo final tamén o deportista do Sapo. E vamos a ver quen gañou esta final. Tamén moi ben os deportistas do CNS. Van a ter bo relevo, desde logo. Sí, que faríamos sin o vídeo, Rubén? Sí, bueno. A verdade é que non sei o que se facía antes sin o vídeo. Xa, esta tamén é unha boa pregunta. Estaría moi ben saber. Está ben, está dicindo Rino se está ben o que nos manda. Claro que está ben, Rino. Está moi ben. Non te preocupes. Bueno, final A. Atende, Atende. A ver, Brais Pensado, Brais García, Roy Loureiro, Iker Gómez, Samu Dosil, Kevin Pallas, Luis Negreira, Diego Balsa e Noa Quintela. E todo isto en xuvenil. Quen gana aquí? Quen gaña? Eu vou tirar un poquinho pola casa e diría Kevin, pero... Kevin. Sería tirar pola casa, pero... Kevin. Bueno, eu vi moi ben a Roy antes, Sí, Roy Loureiro na semifinal, o CNS que a mañán tiña esos problemas. Vamos a ver, se non a final tamén. Moi xusta, Non, é que se vai decidir. Oi, vai os esquís, cuidado. Mandamos un aviso a todo o mundo porque están voando os esquís. Sobre todo, primeiro, a seguridade, non? Das persoas. Hai moitos nenos por aquí, moitos irmáns, moitos peques maiores. E hai que guardar material. Está, Arranca xa esta final. Bueno, Kevin masculino. Kevin Noa Roy. Kevin Noa Roy, parece que... Sí, Kevin Pallas campeón, Noa segundo, non? Eu diría Kevin, Noa e Roy. Sí. Kevin Sisca, Noa Quintela Sisca e Roy Loureiro, que iba aí pelexando moitísimo con Noa. O certo é que Noa, segundo clasificado, bueno,
como sempre decimos oficiosamente, ia correndo moito para diante e Roy iba mirando moito para el, non? Claro, non é recomendable, non? Facer eses xestos porque ao final moves todo o corpo, non? E Roy iba como non me pases, e aí non iba moito máis centrado, levantando moito máis a perna e ao final conseguiu vencer, pero bueno, decías ti, Kevin, mi madriña. Fácil, Fácil, Kevin. Kevin, fácil. Bueno, pois campeón galego. No a su campeón. Pero xa temos aí a seguinte, Sí, vou que isto vai no aire. Pois Xulia Alcalde, Andrea Iris, Irene García Vázquez, Sara Padín, Irene Cavadas, Celia García, Sara Fernández e Ariadna García. Este a final B. Aquí hai 8, por Junior certo. feminina. Sí, aquí hai 8. Sol de xustiza agora aquí en Noézaro. Pelín de brisa, pero este é o típico sol que fai mal, non? Que din as aboas, ese fai moito mal, tende cuidado. Este fai mal, sobre todo importante para os deportistas. Aquí, como vai todo tan rápido, a veces non te acordas nin de beber, nin de hidratarte, nin de comer algo. Error grave. Moi importante. Error grave. Claro. Pode, o sea, aparte de que podes chegar a mararte, baixa o rendemento a barbaridade. Moitísimo, non? Sí. Pois aquí é moi importante. Estante vacilando los do club, Gabri. Non sei que me están dicindo, No, pero despois baixamos abaixo. No, despois a ver que din. Sí, aí está. Este ao que se me perfecta para decir, como vai abaixo. Pillos por banda. Sí. Como vai abaixo ahora. No, é que vas a ir abaixo, sí. Estes dous. Bueno, recorden, Xulia Alcalde, Andrea Iris, Irene García, Sara Padín, Irene Cabanas, Celia García, Sara Fernández e Ariadna García. Ti actúas como capitán total no equipo, non? Ti te has a xente a línea, non? No, é verdade, son... Er bo rapaz, demasiado bo rapaz. Bueno. A estes hai que telos un pouco a línea, Sí, estes hai nos que ter porque hai que andar ca vara, porque senón o mínimo que se che escapen se te suben a las barbas. Sí. Esta chavalada nova ve moi forte. Pero normal, así tamén era eu e tamén puxeron a línea. Por certo, siguen vendo o vídeo, que aquí, sobre todo, creo que da cuarta a sexta posición é onde máis dúbidas pode haber, en todo caso. Preparadas xa as socorristas da final B da categoría feminina. Pois non é fácil, hai que darlle moitas voltas. Hai que darlle voltas, hai que pois revisar ben sempre. Mentre xa están preparadas as deportistas, salta a categoría junior femeninas, anos 2006-2007. Sí. Categoría junior, Gabri, que o ano pasado neses campeonatos de España celebrados en Coruña arrasabades, montón de medallas todos os clubs, especialmente vos, falo en Praia, vos, o Sada, o Arteixo, bueno, absolutamente espectacular, un número de medallas, eu creo que foron máis alto, non? Falaba con Vila. Ao final, ademais, competimos na terra. Sí, home. Competimos no noso campo. Sobre todo no material notouse. No material notouse moito. No material notouse. Entre iso, que tivemos contentos ali en Coruña toda a semana aos que arranxan o material, porque entre esquís e táboas foi a cousa bastante complicada nese campeonato que poden ver vostedes tamén na plataforma rfsmedia.tv e recordar todos os momentos desa semana vivida no Orzán, Campeonato de España na terra. Este ano hai que ir a Castellón, eso será dentro de 15 días, pero antes disfrutaremos, estarán moitos destos, a maioría, ¿no? A semana que ven en Coruña. Sí. Ti vas ir, non? Eu vou estar ali. Ti vas ir. Ti vas a facer todo, ademais. No, espero que ahora a auga non estou preparando moito daquela. A canto máis vello máis hai que centrar nalgúna cousa. David non estás coidando, pero sabes que López sí.
Sí, López está vendo isto. Inda que nunca se manifesta, López, No, non mando mensaxe nin di, estou aí, estou tal. Chamoume a mediodía e díxome, estuve vendo pola mañá. Bueno, Sí, bueno, pois mandamos un saúdo a él, Sí. ao Peque, a Marta tamén. Sí, e tamén nos podedes enviar os nosos saúdos, os vosos saúdos, O que queirades. recordamos, pola canle RFES Media, pola caixa de comentarios, Non, creo que en xa RFES Media, temos- en RFES Media non. RFES Media. Hoxe non, Hoxe non é o sol. que non mande nada e non cabreamos, verdad? No. Nos temos algo cabreado xa. Pola Fesga Deporte, canle de YouTube, temos un comentario. Temos un comentario de Contame. José Mael Pena Villamor, vamos CNS, o acabar hoxe podes vir ás festas da Estrada. Bueno. Hoxe temos a Orquesta Cinema. Pero, isto non pode decirlo, home. Que mañan teñen que volver. Sí. Isto non pode decirlo. Festa na Estrada, Mi madriña Carballo. Hoxe, No, e por aquí cerca tamén haberá, como poñamos no, o buscador seguro, ese que hai de... Festa das de Galicia. festa. Eu xa teño posto como vez. Eu non coñezo de casualidade. Cuidado que pode haber unha festa prácticamente a 10 km de aquí ou a 15. Peligrosa esta noite aquí. Pero tamén vimos a isto, non? Vimos tamén a disfrutar do día de noite dos compañeiros, da amizade. Nós vimos a disfrutar, Sí. tamén un pouquiño de noite, pero Home, un de día pouquiño. sobre todo. Sí, home. Este fantástico deporte, iso sí, os deportistas, de noite, por favor. No, home, as 11 na cama. Tamén che digo unha cousa, que a paliza que levan hoxe non creo que tarde moito máis en caer, Xa. porque entre as 8:30 e 9 da mañán que chegaron, que cementa, a mañán foi complicada de temperatura. Sí. Agora estamos moito mellor aquí. Pero moitos cambios de temperatura tamén. E moitas probas. Moitas probas. Moita tralla a que estamos tendo. Un arroz polo medio, de todo. Eso foi espectacular. Veña, ahora sí, arranca esta final B. Sai a final B, Junior femenina. Vamos alá. As deportistas preparadas. Vamos alá. Deixame ver. Arranca, recorden. Arrancan Aquí estas son 8, deportistas. Aquí son 8. Vai gañar a deportista do Sada. Ya que está acabando moi ben tamén a deportista do Vila García e do CNS. Pois eu creo que Sada, Vila García, CNS, pero tamén é outra final, como todas, de fotofinish. De fotofinish. Bueno, pois... final B. Ahora lles digo quen vai a participar na final A. Saúdame. A mí saúdame ben, non ves? A mí saúdame ben. A ti, Vinchetal, a mí saúdame ben. Sí, a mí... Daste conta, non? A mí ofrece por golpes. Daste conta. Bueno, vamos a dar coa final A. Vai a correr Arantxa Santas, Uxía Regueira, Paula Ferradás, Andrea Lamas, Laura Touceda, Amaya Vidal, Laura Verdes e Paula Amado. Quero entender aquí un pouco que Gabri, cando lle poñemos tamén aquí os cascos con o noso querido director deportivo, ti tocado xa hai anos deso, desde que fuches campeón de España naquel ano, non? Quedei traumatizado, xa nunca máis. Dani Vila, director deportivo da Federación Galega. Bueno, estamos tendo un día xeitoso, ao final, non? Con chaqueta, Con chaqueta, non? Estás mal, sí, estás mal. Estás mal. Sí, afortunadamente a climatoloxía está nos favorecendo, o cal agora pola mañá foi unha mañá complicada, eu non poden estar por aquí, pero estou vendo o stream en todo momento, e foi unha mañá bastante complicada entre moitos factores e moitas variables. Por certo, estamos vendo prácticamente xa preparadas e vemos a final A. Dicíamos, Dani, Gabri, a ver, sobre o papel, poquiño favorita quizáis Paula Amado. Pero hai que correr. Sí. O que decíamos antes, están correndo tanto que se nos fai que parece que non son 90 metros. Ti non che dá esa sensación tamén, Dani? Están correndo moitísimo. Moi rápido. Sabemos moito. No, pero a verdad que esta playa sempre foi adecuada para as probas de area. E son, mira que hoxe temos hasta 13 pistas montadas e son totalmente equilibradas todas, moi chan todo o circuito, o cal eso notase a hora de ver correr os deportistas. Moi igualitario. Arrancan xa esa final, Paula Amado destaca. Paula vai gañar.
Andrea Lamas, a deportista do Club Salmento Paula Arteixo. Andrea e o bronce. Paula Andrea, deportista do Salvar. Sí, eu creo que o bronce foi para... Pois non sei se era Andrea, Bueno, vitória clara para Paula Amado. Paula, que decíamos antes, non falábamos, ten esa maneira de correr peculiar, non? Botada para adiante, como se todos os metros foran os finais. Puxo yo difícil a... Pero aí está. Súa compañera de equipo, non, por suposto, campeona galega, fíxate que o Sisca meteu a 4, As 4 do relevo, que igual son outras, pero, bueno, podía ser perfectamente estas. As 4 do relevo... O cal quer decir que postura vai tomar o relevo. Pues, home, non sei. Creo que hai 4 candidatos. Igual alguna non estaba no relevo, ahora sorprendeu e ahora David di... Sí. Ahora que fajo. Por certo, vamos... En mundiales de atletismo fan moito eso, non sempre corren... Sí, pero os millores. aquí non se, aquí en teoría hai que avisar antes, non? Con Sí, antelación. pero con 5 minutos previos chega. Con 5 minutos, Con antes de facer a prova chega. Non vamos marcar un tempo porque non aparece normativa, pero con avisar antes de que se realiza a prova chega. Por certo, final B da categoría masculina: Jaime Reino, Sergio Castelo, Pablo Lema, Hugo González, Nico Rodríguez, Pablo Polanco, Iago Vicente e Óscar Montáns. Iago, que se mete tamén nunha final de correr, Sí. Está en todas, está peleando, dicíamos a mañán, Dani, por certo, perdón, Gabri, vamos a facer un pouco de, como digo, de proselitismo, non? Galicia, temos aí a Andrea, eu xa puxen velas, e creo que vai ir a Australia, ten pinta. Ten pinta, foi convocada. Nos está escuchando Pevi, que lo sé, le mandamos un saludo. Un saludo. Sí, pero Pevi é seleccionador nacional para que non o saiba. Pero Iago tamén o merece. Sí, parte, eu creo que fixo un campeonato de España de piscina espectacular. Pouco máis podía facer, eu creo que ao final sabemos todos, facer unha convocatoria para un europeo, neste caso para un mundial, é difícil. Pero bueno, eu creo que non vai ser por se non está aí Iago, non é por méritos non merecidos pola súa parte. No, desde logo está facendo moi ben. Eu entendo que vai ir a Castellón, non hai, creo que non está na lista de saída, están os dos campeonatos de peques, pero entendo que vai ir a Castellón. E bueno, ali eu vexo en moi boa forma para poder estar nas primeiras posicións. Tamén andaba por aí Xoel Teijeiro, neste caso, do Umia, que lle gusta menos a praia. Sí, non apareceu ninguna copa. É unha pena, pero tamén andivo aí na terna, e tamén andiveron e andan por aí máis deportistas. É un éxito, para Galicia volver a meter xente na selección española, contando con Cantía, entendemos que na absoluta entendemos que vai a ir. Entendemos, non? Entendemos que sí. Entendemos que sí, que eu creo que a absoluta onde había dúbidas é na masculina, pero na femenina pois creo que as 4 de piscina están decididas. Bueno, pues ter a dúas representantes galegas en Australia, nada mal, Nada mal. Xa o ano pasado tuvemos uns... Bueno, aquí o ano pasado foi... Ao meu lado xa teño un deses candidatos que tuvo o ano pasado disfrutando dese campeonato de Europa. Foi a máxima representación galega nun campeonato internacional. Da historia, non? Da historia. É verdad que parece que... esta vez sí que non nos superamos, pero levamos uns cantos anos sempre tendo xente seleccionada. Ademais de Antía García, que era unha clásica merecedora de convocatorias internacionales, pero ano tras ano vemos nas convocatorias internacionales a xente galega. Chacón, Balsa, Celia, Colferai, Antía, bueno, e pues ven, e Alba tamén, por certo, ven aí unha... que media selección. Sí, e ven unha xeración aí de juveniles e de juniors que vamos a ver en Castellón, pero xa ano pasado levaron medallas en Coruña, que decíamos antes que era, eu creo que a vez que máis medallas huberan galegas un campeonato juvenil junior, pois eu creo que este ano superouse. A cousa pode superar en Castellón, Sí, pois atentos que xa arranca esta final B junior masculina. Moi velozo deportista do Salvar pola pista de abaixo, deportista do Salmento Sada, e teño aí dúbidas na terceira posición. En todo caso, os do Salvar están correndo que mete medo tamén, Están correndo que mete medo. Deben entrenar en Sabón, que teñen moita área para correr por ali. Están correndo que mete medo, aparte con moi boa técnica, rodillas moi levantadas, moi erguido, socorrista. Bueno, pois outra final máis gañada para o Sada, que vai dar guerra ao Sisca nesta categoría, na clasificación, veremos, porque a cousa vai estar. Semana pasado estivo en 12 puntos, contábanos a mañá en Gabri,
12 puntos non é nada, por certo, dicimos a toda a xente que nos está escoitando, 12 puntos é unha descalificación, é un relevo, é nada. Os dous equipos sobrepasando a barreira dos 1000 puntos. Sí. No galego do ano pasado. E por certo, a final atender, Miguel Sánchez, Javi Hernández, Joel Riobó, Nico Blanco, Pedro Costa, Martín Mañana, Pedro Mesejo e Samu Quintela. Nada máis e nada menos. Bueno, antes vi moi ben, sobre todo, a Pedro, sí, pero a Samu Quintela. Samu, que gañou a súa serie clasificatoria. Habemos, podemos decir que dá a sorpresa, porque eu creo que vai Pedro como gran favorito, sí, non? Pedro correu a modo a semifinal, podemos dicir así. así. Sí, eu creo que sí. Sí, non? Deixouse Ti que un pouco coñeces máis. Sí, eu creo que sí. Sí, Pedro, que decíamos... Samu non deixou nada, nunca deixa nada. No. É unha persona moi competitiva, ata nos adestramentos. É fillo de quen é, ao final. Que nos Isca sacade xente eu non sei onde sacade xente nos Isca, é unha cousa terrible esta. Bueno, por certo, final junior masculina, recorden a parte das medallas, pois siguen en xogo tamén esos puntos, porque vai ser unha clasificación. Eu espero, Dani, que poidamos ter hoxe a noite se cadra aí unha provisional, para mañán comentar algo aí, subiremos unhas provisionales, vais a subir a rematar a entrega de medallas. Bueno, pois aí terán vostedes a información, recorden sempre en fesga.es. E que nos espera a parte de hoxe, mañán? Que nos espera aquí este fin de... Dani, canta xente esperamos aquí este fin de? Cantos deportistas en total? Un total de 437 deportistas repartidos nos 3 campeonatos galegos por categorías que hai. Este remata mañán na sesión de mañá, pero a continuación, casi sen parar, empezamos cos máis peques deste deporte, que son a categoría Alevín, desde as 4 da tarde, inicio da competición. Xa, e por certo, domingo tamén, xornada bonita cos infantiles, cos cadetes, 437, Gabri. Vamos a ver a final, depois seguimos falando. Sí, arranca en breves instantes esa finala. Hoxe temos aí os duelos entre os deportistas do Xisca, do Salvar, do Vila García e do Umia. Arranca moi fuerte os deportistas Samu Quintela do Xisca. Pero Pedro é un crack, mi madriña Pedro. No? Samu Quintela. Samu Quintela, que ganou, Mi madriña, querida. Sí, algo pasou aí. Eu creo que segundo... O deportista do Salvar. Sí. Primeiro Samu Quintela, segundo Salvar, terceiro Xisca, campeón galego e terceiro Xisca, subcampeón galego Salvar. Sí, eu creo que a segunda posición escapouse ya Pedro, non? No final non está finísimo, pero bueno, igual simplemente está en carga máxima para Castellón, non? Por adestramento non é. Sí, non? Aquí pode nos dar máis información, Gabriel. Sí, eu estou intentando sacarlle, pero non hai maneira. Non hai maneira. Bueno, por certo, pois Samu, irmán de Noa quedou tamén segundo antes en juvenil, non? Pois tremenda familia, saga de deportistas. O pai ten batido algún que outro récord galego, hai moitos anos, xa choveu. Naquela época na que tamén había campións de España en tabla nos Isca, cando nos Isca casi non sabíamos que era unha tabla e había campións de España en tabla. Unha tabla para cada 30, non? Porque iso... tabla... Sí, tabla, petrolera, así. Temos moito que contar ya a esta xente nova, de como era isto, Pero bueno, comentar que ainda hai unha terceira xeración por trás de Samu e de Noa. Sí, outra que empeza este mes nas categorías de que anos? Do Xisca. E Alevín... Mi madriña, vaya familia, espectacular. 2011, espectacular. 2012. Familia... Sí, señor. Bueno, pois... Sí que vive o momento, a nivel deportivo, a nivel técnico, incluso a nivel arbitral, non? A todos os niveles. Son fillos e fillas de Queco, non os sabíamos ustedes, Queco tamén compañeiro da Fesga que falábamos a mañá con el. Director técnico. Sí, director técnico deportivo e tires de deportivo técnico. Non, a idea. Unha dupla. Estamos facendo aí unha dupla na coordinación deportiva. Unha dupla maravillosa. Bueno, e contame cousas. Agora que non se escoita nadie, que só nos están escoitando aí 100 persoas, o campeonato de comunidades autónomas, co bonito que sería que fose en Galicia. Verdad? Verdad. Sí. Sería bonito, Así acabando, bueno, en Coruña a finais de setembro pode ser terrible tamén o tempo, pero bueno. Nos xa sabes que aquí abrimos as portas a calquer tipo de campeonato nacional
van ter sempre as portas abertas, pero xa están nas mans da Real Federación Española de Salvamento. Sí, o último campeonato fora aquí hai 2 anos, o penúltimo campeonato, un campeonato con moitísimo éxito, en Carballo, en Orzán, con moi bo ambiente. E a verdad que é o campeonato que vos gusta sempre máis aos deportistas, ou de comunidades. Sí, eu creo que sí, que é o campeonato, eu creo que máis bonito, que máis se disfruta. Alguna xente chega un pouco fora de forma, a veces tamén. Pero tamén o que eu creo que o que máis carga acumulas por ser piscina e praia, en moi poucos días e en moi pouco tempo. Sí, aí dende logo é para puntuar, non? Temos un saúdo nos comentarios de aquí dun coñecido de Dani, de José Vila, do irmán que nos dá aí moitas forzas para esta tarde. Non sei se anda por aquí aínda, José. Está na embarcación. Pero dalle tempo eso. Mándanos un saúdo pola embarcación. Inde vai caer o móvil ao mar despois. Vai o coller Manoliño e acabouse. Bueno, señoras e señores, vamos a ir un momentiño a publicidade, vamos a deixar a Dani Vila que siga aí facendo pois o seu traballo. E vamos a deixar que Gabri tamén busque a máis protagonistas. Por certo, vamos a preguntarlle a xente que tal a experiencia de mañá con Manoliño. Sí. Non se vayan porque lo vemos cos relevos de sprint. Ata agora. Ata agora. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Volvemos a este campeonato juvenil e junior aquí en Ézaro, en Dumbría. Vamos con na categoría juvenil. Van a correr as mozas e os mozos, sabes? Está o Sisca nas dúas categorías, o Vila García tamén nas dúas categorías, o Salvar tamén nas dúas categorías, o Sada na juvenil masculina, o Laracha na feminina e o Umia na feminina. Tamén 4x90, Gabri. Sí. Pois relevo tamén espectacular no cal, por suposto tamén xoga un papel importantísimo as cuestións técnicas, sobre todo esa entrega do testigo. Os cambios que normalmente xa nestas categorías xa son chamado cambio lanzado, que o deportista xa ven correndo desde ben atrás da liña, e recordamos que o cambio se ten que dar por dentro da liña. Por dentro da liña de saída. Claro, exactamente. Iso é. Daquela outro deportista espera ali e fai o cambio lanzado e xa empeza a correr un pouquiño, pero recordamos, o testigo tens que cambiar dentro da liña. Dentro da liña. Por certo, cantos metros vos din os entrenadores máis ou menos que vos debedes poñer empezar a correr? Porque hai pouco espacio aí, sobre todo na parte esquerda que estamos vendo nós, hai moi pouquiño espacio. Sí, eu creo, polo menos no noso club, que cada un busca máis ou menos a súa sensación do que necesita, porque algún necesita empezar antes, empezar despois, de repente a arrancada que teñe cada un, ou collelo máis rápido ou máis lento. Tamén depende do outro de relevista. Se ao final é máis alto, máis baixo, tens que correr en que man a leva, non? Exactamente, sí. Supoño que todo iso está entrenado, preparado tamén. Ten que correr por un lado da calle ou por outro para non estorbarse entre sí. Claro. O importante é facer o corredor, o portador do testigo, que veña correndo polo lado esquerdo da calle e levar o testigo polo lado de dentro, para así non estorbarse entre sí. Ímolo ver agora, xa mandando o Sisca tamén pegadiños, o Arteixo e o CNS. Non fixo a mellor entrega do mundo o Sisca, pero vai mandando como corre o Arteixo, queda un poquinho atrás. E por detrás veñen o Sada cuarto, o quinto, o Umia, e de mulleres mandando o Arteixo tamén. Arteixo, vaya pelexa Sisca, Umia, mulleres entre Sisca e Arteixo, e que remontada tamén do CNS, ollo. Sí. Ollo ahora Kevin, CNS. Sí, Kevin non vai a deixar a primeira praza, pero vai a ser a segunda para o CNS masculino. E vamos a ver agora primeira praza, a primeira femenina, para o Arteixo, a segunda para Vila García. Vamos a ver o final, porque está acabando moi ben o Umia. Eu creo que vai ser para Umia. Pois sí, creo que sí. Terceira para Umia de mulleres. Recopilamos: campeóns galegos Sisca masculinos, segundo CNS por relevo, terceiros o
Arteixo. En categoría feminina, Gabri, Arteixo a segunda posición, eu creo que para o Vilagarcía, e a terceira está aí entre o Sisca e o Umia, verdade? Porque ese último relevo pois chegaron xustísimas. Vamos a ver tamén, por certo, que aquí habitualmente o que decías ti só é haber lamentablemente descalificacións, bastantes. Sí, por culpa deses cambios, sobre todo eso que falamos antes, unha cousa moi técnica, que ao final, como decías, ten que estar moi entrenado para que non pasen esas descalificacións. E tamén levar algo de tempo de liberar por mirar eses vídeos. Sí, sobre todo tamén, pois, é unha labor complexa, unha labor complicada a das dos compañeiros de equipo arbitral, porque, claro, neste tipo de cuestións, Gabri, as cousas teñen que verse moi claras, porque, pois, por exemplo, o que comentabas ti antes, non? A respecto dos cambios do testigo, a veces é un pouco difícil que a velocidade que van establecerse, colleu o testigo antes da liña, se colleu xunto e tal. Evidentemente aí, pois, ante a dúbida, sempre prevalece o, bueno, pois, digamos, a decisión positiva cara ao deportista, debe prevalecer, pero non é fácil, porque aí, de feito, eu non digo que, porque non se pode decir, pero sí que vin algún cambio algo xusto, por aí. Creo que vimos o mismo. Creo que vimos o mismo, non? Entón, bueno, vamos a ver que pasa. Coñeceremos moi pronto os resultados. E recorden, despois do último relevo agora, que será o relevo da categoría junior femenina e masculina, irémonos a auga, Gabri, iremos un momento de publicidade e iremos a buscar aí tamén a máis protagonistas, porque eu sigo tendo moita curiosidade por saber como viviron a mañán, pois, eses momentos. Eu creo que aproveitamos, eu creo que ti tamén, a comida para preguntar sobre eses momentos na auga. Sí, falei con Paula, e Paula díxome, non me deixaba, non había maneira. Eu falei con moita xente, eu tamén falei con Paula e dicía, parecía que me agarraba, bueno, un empuxón de, ao final, dun animal así de 300 kilos. Non sei canto, pero... Comentábame Álvaro, que o viu ao lado da marcación, sobre 300 kilos, pois, ao final, non che fará nada para impón moito. Non, claro, evidentemente, e sobre todo, non te deixa nadar, que era o que lle pasaba neste caso a Paula Ferradas, que non a deixaba, non había maneira, puñase diante, puñase a rascar a barriga diante, non había maneira. Pero vamos, mentras, a ver se temos pronto tamén os resultados dos relevos xuvenis, confirmados, por certo, a ver se podemos comentar. Pero vamos xa a este relevo junior, última proba de area de hoxe. Despois recorden que iremos a carreira de esquí e o relevo de Ocean, e tamén a entrega de medallas. Vamos a ver onde teño este relevo por aquí. Vou atopalo, pero se xogonos unha mala pasada. Aquí o teño. Rino, xogonos unha mala pasada hoxe coas series. Perdonaremos yo. Por certo, vamos alá. Final directa. Vai estar o Sisca nas dúas categorías, o Arteixo nas dúas categorías, o CNS Estrada nas dúas categorías, o Umia na categoría junior masculina, o Vilagarcía tamén na masculina, e tamén na feminina, o equipo Vilagarcián. Vamos alá. Bueno, se era de Gabri o Sisca favorito na categoría juvenil masculina, na junior, pois con Pedro, Samu, etcétera, evidentemente, pero ollo, que lembremos que antes o Arteixo meteu a 4 deportistas na final A. Correcto. E vamos a ver tamén na categoría femenina, porque tamén teñen bo relevo. As socorristas de Arteixo tamén ten un bo relevo Vilagarcía. Tamén está o CNS. 4 para 3 medallas. E no caso da categoría masculina, 5 para 3 medallas. Vilagarcía, Umia, Sisca e a Estrada, que está en festas. E estamos invitados, Gabri. Estamos invitados a ir hoxe a festa da Estrada. Festazas, de San Paio. Eu teño de moitos anos, encántame. Xa tens experiencia. Bueno, home, un lugar maravilloso. Que pasa que, pois, hoxe non sei se poderemos ir. No, pero mañán xa é outro día, Mañán xa veremos. Bueno, aproveito para recordaros que temos aí os comentarios abertos para se nos queren convidar a algunha festa máis tamén. Home, claro. Sen problema.
era ben que fóramos a gastos pagos, a poder ser, pero bueno, tampouco Non estamos por exixir. Non nos vamos a poñer tampouco, a ver. Iso é. Recorde, seguimos aquí en Dumbría cando son as 5:05 da tarde deste venres 28 de xuño, rematando un mes de xuño intensísimo. Sale xa eses relevos junior, moi fuertes, tanto o Sisca como o Salvar. Sí. Na femenina cambio, moi ben do Club Sisca, moi ben do Salvar tamén. E na femenina o Sisca moi adiante. Sí. Na femenina o Sisca, Vila García e Arteixo. E na masculina, pois outra vez, duelo entre o Sisca e o Arteixo. Duelo literal, Sí. Duelo literal. E terceira posición entre Vila García e Umia. Vamos a ver ese último cambio. Fano ben. Moi ben, pero vai gañar o Arteixo. Olliño Salvar. Olliño Sisca, que van chegar. Sí, Arteixo, Sisca, Vila García, Umia. En femenino, Sisca, plata para Vila García, bronce para o Salvar. Para Salvar, sí. Iso é. Bueno, pois relevazo, E por certo, Gabri, unha cousa interesante. A ninguén lle caeu os testigos nestes relevos, Curioso. Nin o anterior nin aquí. Nin isto. Está entrenado isto, Está entrenado, home, evidentemente, pero está moi entrenado. Claro, estamos acostumbrados normalmente a que hai algunha caída ou algún fallo, pero estes deportistas, como dixemos antes, hai canteira. Hai canteira, pois sí, con esta victoria do Arteixo na categoría femenina na masculina do Sisca na femenina, imos ir un momentiño a publicidade, imos a colocar todos os materiais, neste caso os esquís en praia, e seguimos con esta apaixonante xornada do Campeonato Galego Juvenil e Junior. Ata agora. Ata agora.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da jugar, terra que che dá tempo de lecer, está che a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Bueno, benvidos a todos de novo. Estamos xa na carreira con esquí salvamento xuvenil femenina. Xa temos aí as rapazas preparadas para facer esa saída. Nesta categoría non é final directa, temos dúas series da que pasan 8 socorristas de cada serie. Nesta serie 1 imos con ela. Temos a Raquel Suárez, Aroa Sequeiro e María Puga do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, do Club Acuático Umia, Lidia Boi, María Cancelo e Noa Piñeiro, Begoña Martínez, destacada neste campeonato do Club Salvamento Acuático Pontevedra, dúas deportistas do Club Sal, Lucía Añón e Gabriela Paulos, Sarai Fernández do Club Salvamento Sada, do Salvar, Icía Espasandín e Jimena Rodríguez Necanezas, Carla Costa Figueiras e Irene González do Club Salvamento Vila García e Uxía García Quintas do Club Natación Santa Comba. Xa temos aí en primeiro plano as nosas deportistas que saen moi rápidas, destacada a deportista Begoña Martínez, esa parte dereita do pelotón da carreira. Terán que facer un percorrido de a boia máis que está máis lonxe, está situada a 450 metros, e terán que facer un recorrido ata ela, un triángulo de boias laranxas, como vamos poder ver na imaxen, nesta fantástica imaxen do dron, e irán ata ali 450 e outros 450 de volta, case 1000 metros que terán que recorrer nesta carreira con esquí xuvenil feminina. Nesta serie pasan 8 deportistas, tanto nesta como na seguinte. Pasarán a final, que se desenrolará despois de todas as clasificatorias. Xa vemos aí destacadas a dúas deportistas na parte máis avanzada do pelotón, seguidas moi de cerca por deportistas do Sisca, do Sasa e do Vila García. Xa van a pasar por esa primeira boia, primeiro triángulo, boia máis cercana, que terán que deixar a man dereita, que terán que pasar para facer a outra volta de 450 metros, como dicíamos antes. E que se poderá facer? Poderemos pasar a liña de boias de nadar surf e de tabla. Está permitido facer eso, o circuito é como se esas boias non existiran. E xa vemos aí as deportistas aproximarse á primeira boia. Nesta primeira boia están destacadas dúas socorristas do Umia, parece Lidia Boi e Begoña do Club Sapo, que xa doblan esa boia máis afastada. Diríxense xa a terceira boia, que poñerá rumbo a esa liña de chegada. Liña de chegada que poñerán punto de partida agora mesmo e que terán unhas dificultades que estarán protagonizadas polo vento. A volta a ese vento en riba do esquí, moita masa corporal fora da auga, e que poderán bater a socorristas hacia a auga.
Xa a volta de Lidia Boi e de Begoña moi destacada. Recordamos dúas deportistas que estarán fijo na final a falta de aproximadamente 300 metros e 8 deportistas que clasificarán para ela, Rubén. Sí. Vou dicir unha cousa, se non están as bollas moi lonxe, pareceno de novo, porque vaya, non che collín o que era, non? No. Non che collín o que era. Bueno, trouxen un helado a Gabri, eu virei ali, puñe corneto, era corneto, pero bueno, se queres este, non hai problema ningún. Un fai as cousas con boa voluntad. Cousas do directo, sen problema. Un fai as cousas con tal, pero a verdade é que tiña prisa, porque tiña que ir para aquí, e collín o que puiden, non? Bueno, que bonita esa imaxe. Dende o dron. Lidia mellorou moitísimo tamén nesta proba en esquí, Begoña xa era especialista. Moito adestramento, Lidia, ti que conocer Sí, máis. sí, están entrenando moito. Tamén no embalse de Pontillón, en Reducido, o Club Acuático Umia. E bueno, eso estáse notando, sí, señor. Pasan, cantas eran aquí? Pasan 8 a final. 8, non? Final de 16 que terá lugar despois desas eliminatorias. E temos aí ese grupo de 4 rapazas, 2 do Xisca, unha do Umia e unha do Sal, que seguramente tamén estarán na final. Sí, é que hai grandes distancias. Sí. Nesta primeira serie. Supoño, Gabri, que neste caso sempre se di, os entrenadores di, bueno, no momento que te vexas nese grupo de adiante, baixalle un pouquiño o pistón, próbate, colle sensacións E manter a posición. Manter a posición. Sí, importante, xa vemos que Begoña e Lidia chegan non relaxadas, pero con un control da posición e do ritmo que levaban, da ventaxa. Mantendo esa ventaxa, pasa a primeira liña Lidia, segunda Begoña Martínez do Club Sapo. E veñen as outras 8, 3, 4, 5. 6 neste pelotón. 5, 6, 7. Sí. E octava deportista. O Xisca creo que mete a 3 deportistas, non? 3 mínimo. O Umia 2. Bueno, primeira semifinal da categoría juvenil masculina. Xa está preparada. Entras siguen chegando máis deportistas. Está preparada, decíamos, a segunda. Ahora ya contaremos quen vai ser da partida. E vemos a pois máis deportistas intentando chegar. Non é fácil. É certo que é o primeiro contacto que teñen a nivel competitivo co esquí en esta categoría, na categoría juvenil. É unha prova que evidentemente non hai en categorías menores, nin cadete. Pois sempre vemos tamén pois xente iniciándose pouquiño, pouco a pouco nisto. Importante ir collendolle gusto, sobre todo, o esquí, perderlle o medo, porque sí que é certo que a veces cando te ves a 400 ou 500 metros da costa con un esquí destos de 5 metros e pico, con un pouquiño de vento, diste, mi madriña, onde estou, por que estou aquí? Sí, correcto, xa vemos, bueno, xa comentei antes o factor que tiña agora o vento, non? O levar unha masa tan grande fora da auga, no noso control solo con un remo, pois moi difícil, ten moitísimo mérito. E a verdad que ninguna das nosas deportistas, bueno, nin caiu, nin vimos ninguna caída que se soen ver. No, creo que non. No, nin a embarcación tuvo que acudir. Nin apareceu por aí ningún amigo especial. No. Sí, pois xa queda por rematar esa deportista que vemos en pantalla e dará comezo a segunda serie juvenil feminino. Ahora che conto quen está aí. Vai estar Julia Varela do Xisca, Sara Suárez tamén do Xisca, Sara Puñal e Uxía Pérez. As 4 do Xisca, polo Umia, Zoila Cabarcos, Emma Canceló, Martina Regueira, polo Sapo, Candela Piñeiro, polo Laracha, Iria Barreiro, Nerea Varela, polo Sada, Jimena Iglesias, polo Arteixo, Aroa, Feas,
Alba Viñá e pro Vilagarcía Naira Avalo, Noemí Espada e Catalina Area do Vilagarcía, as tres. Que imaxe esta, como me gusta. Temos aí un cambio de calle, posiblemente unha equivocación, pero mira que baixe máis bonita nos deixa este dron que tuvemos a suerte de poder sacar esta tarde. Espectacular. Sí, xa víamos en sprint unhas moi boas tomas. Gabri, vendo isto, a que non lle pode gustar este deporte vendo isto? A ver, dime. Que non lle gusta, que non sabe o que é bo. Claro, exactamente. O que, así de claro. Exactamente. Men Churri, nosa compañeira aquí de montaxe, de realización, perdón, non me salía, non? Menchu, Pablo, e tamén temos hoxe con nós a Ricky e a... E a David. Pois gracias. Díxome 20 nomes. David, vas matarnos, verdad? Bueno. Sí que nos estará por aí escoitando tamén. Sí, pero tocoulle pagar a cea hoxe. Sí, pois por ser o último. Pagar non facela, di Mencho. Bueno, os compañeros de RS Pro Vídeo, sempre. Rafa veu pola mañán, tiña outros compromisos, pero sempre magnífica a súa labor. Moitísimo nivel, moitísima calidade sempre esta realización, que despois estropeamos un pouco os comentaristas, pero non pasa nada, para asustar a cousa, non? Para asustar isto, non? Tamén lle damos así máis vida ao directo. Sí. Bueno, pois nada, xa temos aí preparada... Punto de sair, non? Sí, a segunda serie xuvenil femenina. Recordamos, clasifican 8 socorristas, 8 neste caso podemos chamar palistas, que afrontarán esta proba co surf ski, similar ao kayak de mar, xa contábamos moitas veces, adaptado case só para o salvamento. Literalmente, non? Sí. Aí vemos imaxe das deportistas colocadas nesa liña de saída. Deportistas, como decíamos, de los diferentes como Sisca, Umia, Vilagarcía, Salvar, Sal. E hai certo aire, sí, ráfagas bastante importantes. Xa comentábamos antes, sobre todo o paso pola terceira bolla é difícil, desa segunda a terceira bolla, que vas paralelo ao aire e aí saen as socorristas. Saen rápidos. Todo o mundo saindo ben, Rápidas as socorristas, moi ben. Vemos aí na parte esquerda da pantalla algo de problemas. Un pouco de mejunje aí, sí. Algo de problemas. Incluso sigue habendo cola con pico. Vemos aí os pequenos que podíamos comentar, que chamaban os pequenos runners, que sempre é algo curioso. Un recurso difícil de aproveitar, pero que con moita experiencia, que se aproveita moi ben, gañas moita distancia. En que consiste eso? Menos esforzo. Consiste, para que, bueno, os que non o sepan na casa, nunhas ondas basicamente feitas por aire. Ondas feitas por aire que ao final non te van a puxar como unha onda normal, pero sí que che van dar un pouquiño de impulso. E temos que saber como collelas, cando collelas e onde posicionarnos nesa onda. Nada fácil iso tampouco, por certo. Cousiñas que con experiencia se vai aprendendo e con condicións climatolóxicas como a que o día de hoxe nos brinda esta praia do Ézaro, concello de Dumbría. Xa case están chegando a primeira bolla. Fando aquí unhas señas, Rubén. Xa están chegando a primeira bolla as deportistas desta segunda serie xuvenil feminino. Vemos en cabeza a deportista do Club Salmento Vilagarcía, que leva unha posición un poquinho atrasada. A deportista en segundo lugar do Club Acuático Umia. En terceiro lugar a deportista do Club Salmento e Socorrismo Carballo. Tamén uns esquís FEN, esquís Carbonology. Vemos xa dúas marcas sobre todo destacadas nestes esquís individuais. Xa chegan a esa terceira bolla,
case as primeiras palistas e socorristas desta proba de carreira con esquí que decidirá despois do remate das clasificatorias a final xuvenil feminina. Despois participará a categoría xuvenil masculina na mesma proba. Seguiremos sucesivamente cas categorías junior masculina e feminina. Por certo, Gabri, estou un pouco triste. Sí. Sí, porque a xente non nos quere moito. Non nos escribe moito no YouTube. Bueno, vamos a mirar a ver se... Non nos escribe moito hoxe. Están como tímidos. Eso que é fin de mes, decíamos, unha data bonita, non? Sí, xa decíamos pola mañá, fin de semana, fecha de cobro. Hai máis festas que personas en Galicia, a xente non nos escribe nada no YouTube. Estamos un pouco tristes. Temos dous comentarios xa. Bueno, a ver. BRL de Vamos Uxía. Bueno, entón... Lo oímos. Outro de Andrés Fernández que xa lo escribía pola mañá. Xa é un fiel seguidor, non? Podemos decir. Andrés. Que a proba do esquí parecen os coches de choque. Xa só faltaría escutar as sirenas en riba. Andrés, por certo, especialista nesta proba, A ver se viñera este fin de semana por aquí. Si ven, invitámoslo a subir e a que nos conte un pouquiño máis, porque tamén nos interesa moito, por suposto, pois coñecer estas cosas que comentabas ti ahora, estes detalles técnicos, coñecer un pouquiño mellor tamén, pois, estos esquís, estos materiais, estas probas e estas cousiñas que saben os que controlan do tema. Saúdo grande, Andrés. E, por certo, está preparado, eu creo que unha das series masculinas xa, non? Van a adiantar un pouquiño. Sí, a primeira serie xuvenil masculina. Teño, se queres. Despois, sí, podemos ir comentando. Pasan 8. A falta de 200 metros, Sí, no, pero creo que están preparados. Creo que é tamén unha boa decisión por parte dos compañeros de equipo arbitral, porque, bueno, evidentemente xa pasaron a terceira bolla todas, e tamén para adiantar un pouquiño, sobre todo, cara aos deportistas que levan aquí todo o día. Final directa, Rubén, esta última serie, esta terceira serie. En que dis? En juvenil? En junior femenino toca ahora, non? Pero no, juvenil. Creo que están o xuvenil, sí, juvenil masculino, creo que son aqueles, sí. Despois van as junior. Juvenil masculino, temos dúas series. A verdade é que 11 en cada un e pasan 8. Fíxate, na primeira van a estar Kevin Pallas, Noa Quintela do Sisca, Roy Paz do Umia, Iago Lagos, Fernando Sabarís do Sapo, Juanma Rodríguez do Laracha, Nuno Lorenzo do Sada, Miguel Salorio do Sada, Brais García do Salvar, Santi Míguens do tamén do Salvar, e Anxo Touriz do Vila García. É unha serie destas curiosas, non? De 11 pasan 8. Sí. Pero bueno, hai que facelo, hai que darlle. Fora desa final, cando xa vemos chegando a deportista do Vila García e do Club Sisca a esa chegada de bandeiras. Recordamos a chegada do esquí, está dentro da auga, non é necesario o día de hoxe sair do esquí. Pregunta para Andrés, por certo, ahora marca digamos a parte da dianteira do esquí, xa non marca o corpo da entrada, non? Pregunta para Andrés, que sabemos que está por aí. Na chegada, no caso de empate, creo que agora é a proba, non, do esquí que marca, pero son cuestións técnicas que preguntamos aos nosos amigos porque agora non, pero quizáis nalgúna das finais pois pasa algo así, xa non é a primeira vez. Sí, cando vemos xa as últimas deportistas desta categoría juvenil feminina chegando á liña de meta. Decíamos antes un pouquiño difícil eses últimos 400 metros dende a última bolla ata a liña de chegada, fortes ventos que eu creo que os brazos están sufrindo moito, sobre todo ao final, que é unha cuestión difícil, non? Mira, por certo, temos máis comentarios. GR pon Vamos Villa, Natalia Area tamén Vamos Vila García, Vamos Naira tamén, Vamos Jimena Beltrán, Andrés Dico domingo que nos vemos. Bueno, pois aquí estaremos.
outro comentario tamén animando ao Villa, bravo Villa. Naomi tamén di que desde la Aracha estamos a tope animando a nuestros deportistas, vamos Sal. E ahora Natalia Area, pois di aí, bravo Catalina. Bueno, pois eso, xa denos todos os comentarios de ánimo o que queirades neste YouTube da Fesga. Cando xovemos en imaxe, Sí, ahora sí. preparados aos deportistas xuvenil masculino. Caeu unha deportista Sí. lonxe aínda, lonxe. Sí. Non estamos vendo en pantalla, pero sí que estamos vendo nós. E vemos xa a primeira serie, dicíamos, da categoría juvenil masculina. Gabri, bueno, isto ahora como todo, non? Como comentaremos o domingo un pouquiño con Andrés, tanto como as táboas, que tamén melloraron moitísimo estes últimos anos, materiais, etcétera, como pois tamén os esquís, as palas. Ahora pois hai un montón de, xa non só de marcas, senón, bueno, aí todo o mundo comenta un novo esquí que saiu hai pouco, as palas son prácticamente personalizadas e cambiou moitísimo todo iso, non? Mellorou moitísimo todo iso, non? Si, obviamente, o que xa dicíamos pola mañá, a progresión do deporte, o aumento de licencias de deportistas, a mellora do nivel, pois require tamén unha mellora no material, unha... Bueno, sí, eso, basicamente unha mellora do material. Teñen que ir da man as dúas cousas. Personalizar ese material e que se adeque a cada un ao final. Iso teñen que ir da man as dúas cousas, tarda un pouquiño en dar esa saída. Están preparados desde hai un borrato xa, pois agora creo que a deportista todavía que está en liza na serie que víamos agora consigo volver a montar. Eu creo que vai a chegar, por iso creo que estaba agardando un pouquiño quizáis, lóxicamente os compañeros da organización, tamén do equipo arbitral, para que non haxa ningún problema a ese respecto. E aí vemos, levan un borrato, aí preparados. Sí. Van a ter dolor de espalda algún despois, aí dolor de... Sí. Todo se entrena, sabes que todo se entrena. Recorden, cando son as 17:53, que aquí seguimos neste campeonato galego xuvenil junior aquí en Ézaro, no Ézaro, Concello de Dumbría, provincia da Coruña, Galicia Calidade. Federación Galega de Salvamento e Socorrismo, organizando e divulgando para todo o mundo, pois nesta canle de YouTube, o noso deporte. A federación que leva máis de 30 anos, case 30 anos, quero dicir, máis de 30, eu son de letras sempre, case 30 anos, que nos corrixa a súa presidenta, que sabemos que nos está vendo, que nos escribiu antes, pero funcionando prácticamente desde o ano 1997. Por certo, os esquís estou vendo os esquís do Sapo personalizados cos colores, non? Aí, vemos aquí na parte inferior da pantalla primeiro. Sí, e o Sal igual, o mismo. Sí. Nós tamén estuvemos no Sisca. Vermellos, é verdade, nunha época, non? Si, pois vemos aí os esquís do Sapo, os esquís do Sal. Que non é broma, o que decía antes, de que levan ben 5 minutos, se non 10, así nesa posición. Si, ademais aí ao sol, unha difícil. Sí, ahora sí que está ahora está chegando xa a deportista, creo que ahora sí que poden dar a saída. Sí, acabamos de escoitar tamén os compañeros que iban a decir que iban a dar a saída. E arranca, decíamos, recordamos, están preparados Kevin Payas, Noa Quintela, Roy Paz, Iago Lagos, Fernando Sabarís, Juanma Rodríguez, Nuno Lorenzo, Miguel Salorio, Brais García, Santi Miguens e Anxo Tourís. Primeira serie de dúas, recorden, pasan 8. Sae moi destacado ese deportista do Club Sarmento, Arteixo. Olliño porque empezou rapidísimo, Rubén.
Sí. Empezou moi adiante, xa vai marcando unha estancia de 2 barcos, co resto 2 participantes. Veremos porque a carreira é larga, a carreira é dura. Este fixo piragüismo, Seguramente. Non nos engana, Este non nos engana. Sí, moi boa remada, ese deportista do cruzamento Arteixo, seguido de un pelotón. Como se moven esos esquís, Rubén, polo vento. Ti en esquí que tal vas? En esquí? Sí. Mantéñome en riba, dixémolo aí. Non vou por me dicilo, pero non é nada fácil, Temos ese grupo perseguidor do deportista do Sala, recorden, pasan 11 socorristas e eu creo que aí van 2, 3, pois 9 no primeiro grupo, 2 un poquinho máis atrás. Bueno, entendo que gardando tamén forzas, Gabi, non? Entendo que gardando forzas, que todos os adestradores aquí pois din o mesmo, non? Sí. No momento que entres, que fagas os primeiros 100, 150 metros, que te estabilices, que mires que vas ben no grupo, dos 7 primeiros, pois baixa un pouco o pistón, sí. Non? O din ali. Sí, pero o pelotón xa está alcanzando a primeira boia, cando o primeiro participante xa está na segunda. Moita diferencia ese deportista do cruzamento Arteixo. Nótase, igual nos equivocamos, pero igual nos están ahora na casa dicindo o pai e nai. Noso fillo nunca fixo piragüismo, pero algo de pinta ten, non? Pode ser, ou tal. Evidentemente ten unha disposición boísima no esquí, e falando dese tipo de cousas, sen saber exactamente o deportista que vai primeiro, mandando moi fácil, con moita suficiencia. Eu abro o melón, Gabri. Especialistas de outros deportes para aquí, sí. Especialistas de outros deportes para aquí, sí, pero primeiros que xa están, cada club, ou especialistas para este deporte non. Bueno, é un melonciño. Ti terás unha opinión. Sí. Tes. Eu creo que sei cal é. É unha... é difícil, é un tema bastante complicado. Vir de outros deportes, probar aquí, vir e ter ventaxa os que xa estamos, como dixeches, ou non, considerablemente. Eu creo que non é a resposta correcta. Eu non creo que non veñan non é a resposta correcta. Por suposto, este é un deporte aberto sempre a todo o mundo. Efectivamente. Estaba dicindo de broma, por suposto, queremos que veña todo o mundo. Claro, subir o nivel no noso deporte, que nos espabilen un pouquiño, tamén está moi ben, que non nos dormamos. Iso é. Ao final eu creo que é algo enriquecedor, como cando ven xente de fora con outras culturas, pois está moi ben que veña xente de outros deportes tamén con outra cultura, non? Pois sí, señor, non se pode decir mellor. Estou totalmente de acordo. Por suposto que toda a xente que ven xa non só para dar máis espectáculo e aumentar o nivel, senón para tamén ensinarlle aos compañeiros, non? Porque sabemos que todos temos exemplos de persoas que veñen de outros deportes e que están ali entrenando con nós e dinos, pois colla pala así, ou mete a brazada así, ou corre así, ou... Sí. Bueno, pois iso é moi bo, e por suposto que abrimos as portas sempre a todas as persoas que queran practicar este deporte. Teñen desde a categoría máis pequena ata os 70 ou 80 ou os anos que queiran. Todas as categorías. Ata a categoría máster. Hasta a categoría máster. Que cuidado, que está mellorando o nivel en Galicia tamén. Sí, te preguntar agora, ti, Rubén, que, bueno, para que non sepan, competidor da categoría máster... Lamentablemente, porque teño esa edad. Recordman galego da categoría máster. Ata como quitou o teu entrenador. Fastidio aí. O nivel nesta categoría, como crees que, bueno, ao longo destes últimos anos, ti que xa levas moitos anos neste deporte, e dende que eras, bueno, un rapaz, ben xoven, un rapaz, como viches a categoría máster? Bueno, eu creo que era unha necesidade, sobre todo para darnos a cubillo a xente que fixemos este deporte, que non nos víamos ahora competindo con un campeonato absoluto, máis por vergonza que por outra cousa tamén, pero bueno, evidentemente por nivel. E bueno, é unha categoría que leva moitos anos inserida
vamos, por exemplo, en fútbol o dos veteranos é como religión, non? Sí, Dicir, sí. natación tamén, eu non concordo con natación, por exemplo, sexan os másters de 20 anos, non me parece que sexan másters de 20 anos, pero é unha opinión, que tampouco pasa nada. Eu creo que a partir de non está ben, e sobre todo, xa non só para as persoas que fixemos deporte, que nos apetece, que nos gusta moito, que nos apetece un día competir, senón moitos pais e nais que se están sumando moitísimo, sobre todo aí do dos clubs do norte, do Sada, do Sisca, etcétera, digo Sada e Sisca non me acordaron agora, pero moitos máis que se están animando e que perden o medo, e que, pois, xa que teñen que levar ao seu rapaz unha hora á piscina, pois eles tamén van ali e tal, ou a praia. Que nunca estivo no salvamento, que estivo noutro deporte, ou incluso xente que nunca estivo en ningún deporte, que, bueno, foi xente activa e así, ou xente que tampouco, claro. Xente que empeza de cero. Claro, temos de todo nestas categorías máster, que van máis 30, máis 35, máis 40, así sucesivamente. Sí, van cada 5 anos. Tamén sabes que ese é un debate tamén difícil de dar, porque, bueno, non é o mesmo ter 49 anos que 40, non é o mesmo ter 59 que 50, ou 39 que 30, pero bueno, evidentemente tamén é un deporte que a veces pois custa, teño que dicir, que este ano os campeonatos de España houve unha participación espectacular, tanto en piscina como en praia, estivemos aí en Sanxenxo, pero deixame que ahora teño aquí, si teño aquí ahora o comento, e eu teño que decir e animar a todos os pais e nais a que pregunten no seu club, no club do seu fillo, di, oye, a que hora entrenan os máster? Eu entendo que hai xente que lle gustará máis a praia, hai xente que lle terá un pouco máis de medo, hai xente que lle gustará máis a piscina e hai xente que irá pouco a pouco. Hai de todos os niveles, do nivel de xente que nadou, pois Antoine, por exemplo, que nadou moito, tiña récord galegos hai 25 anos. A estrador agora do... Claro, a estrador Sada, e hai xente que fai o que pode, pero o importante é iso, facer deporte, e o que fomentamos tamén aquí, non, nos clubs, Gabri. Sobre todo agora, máis que facer deporte tamén, a competición, porque hai máster, estamos vendo másters moi preparados. Sí, no, el campeonato de España, tanto en piscina como en praia, houve xente que perfectamente podía competir nun absoluto, houve xente con 50 anos que, con 50 e pico anos que fixo 52 en cegaletas, por exemplo, quero decir. Entonces, bueno, é xente en praia que fixo Oceans a nivel perfectamente de absolutos, e depois hai absolutos que non queren competir en máster, que mandamos un saludo que, ainda que non vexa hoxe, verá o seguro, Cazorla, por exemplo, ten 41 anos, non quere competir con másters porque se sinte maior, pero non fe falta, porque está o ano pasado foi campeón de España, absoluto, en Tabo, non? Entonces, bueno, evidentemente, pois, iso é importante. Vamos alá. Segunda serie, por certo, seguimos vendo a categoría juvenil, pasan 8. David Lema, Brais Pensado e Álvaro Lavandeira do Sisca, Diego Rodríguez do Umi, Antón López do Sapo, Luis Negreira do Laracha, Iago Calvete, Diego Pena do Sada, Mario Chacón, José Francisco García do Salvar e Josh Cascón do Vila García. Bueno, que vai haber un duelo interesante, entendo, entre varios, Antón López, Mario Chacón, Brais, bueno, pasan 8, entendo que non van a ir a tope, pero aí os vemos a todos preparados xa. Por certo, sempre se dá a saída, bueno, hubo algúns campeonatos, algúnas épocas que se daba desde fora, pero habitualmente esa saída do esquí desde dentro por cuestións obvias, non? Sí. Motivos obvios, non? De material, sobre todo, dos deportistas tamén, pero se o mar está mal, se o mar está picado, a salida desde a area. Arrastase ou portase o esquí desde a area. Desde a entrada, sí. Cada deportista pois subirá o esquí onde queira, onde crea oportuno, a facer a carreira. Sí. Esquís que teñen un material tamén, bueno, hai que decir que complicado, complexo de arranxar, non é fácil, non hai moitísima xente que arranxe esquís, e os clubs sempre están aí, sempre estamos un pouco, cando hai prova de esquí, mirando que non pase nada, que teño 4, e como se me fastidie un, e tal, non? Sobre todo o tema, bueno, xa non tema fibra, eu creo que tema timóns en todos os campeonatos, algún esquí marcha sin el, casi, por exemplo, nós, no noso club, casi sempre en todos os campeonatos marchamos con timón roto, eu creo que nos pasa a todos,
Pero bueno, ao final é o material que temos, cuidalo o máximo posible e empregalo da mellor forma posible. Pois sí, teño un audio de Joseba, non podo escoitar, pero despois escoito Josep Bas, compañeiro de retransmisións na RFS e tamén histórico. Outro día estaba vendo os campeonatos de España de natación, que por certo tamén había aí varios compañeiros galegos, tamén fan en Salvamento, e de outras partes do estado, e puxen a mirar o histórico de campeóns, porque eu son así un pouco de friki tamén, sabes, así de noite, ali cando deitamos o rapaz, bueno, iban a ver cousas, e claro, a partir de 200 libres para adiante, nos anos 70, e a Josep Bas, non é fácil, ser campeón de España en modalidades como estas, repetir, a veces a propia xente non lle dá o mérito suficiente, non? Nestas categorías tamén, de hoxe moitas veces campeonatos de España que vemos de Salvamento, Gabri, pois a xente gañaos e casi un pouco como que engaña, non? Non sei, eu creo que aínda non se lle dá todo o mérito que ten, todo o instrumento que ten detrás. Pois ao final son cousas a mellorar. Eu creo que xa estivo moi ben en canto un avance, eu creo que nas redes sociais, publicitar nas redes sociais, en prensa digital e en papel, e ao final eu creo que temos un avance nese sentido, pero queda moito camiño por percorrer. Sí, queda camiño, pero bueno, pois aí estamos traballando para que este deporte pois sexa máis participado, máis vistoso, e agora que case eu creo que temos tocando xa na punta dos dedos que vai ser olímpico no ano 2032, case seguro, as últimas informacións que temos é que prácticamente seguro, cando menos deporte de exhibición ese ano. Sí, 2 probas de praia en Ocean e o relevo de Ocean, como di outro, por algo se empeza. Sí. Pero vai ser un cambio, non só a nivel a nivel económico, xa te podes imaginar, xa nos podemos imaginar todos, e desde aquí temos que pois sempre romper unha lanza a favor dos deportes minoritarios e dos deportes non olímpicos, porque tamén son deportes, tamén arrastran a xente, arrastran a miles de persoas, e a veces pois tampouco teñen ese recoñecemento, esa axuda económica que fai falta. Os cartos fan falta, Gabri, sempre. E sobre todo para un deporte como o noso, no que temos que invertir moitísimos cartos en material, transportes, tanto xa pasando por furgoneta, remolque, material como estamos vendo ahora, eses esquís, aletas, maniquí. Para calquera proba necesitamos algo. Hasta para nadar sub necesitamos neopreno, e para 200 obstáculos, os obstáculos. Sí. É un deporte pois que tamén engancha por este tipo de cousas. Ningunha proba é nada igual que a outra. Aquí, pois, é certo agora, nesta última época, eu creo que un pouco a tónica xeral tamén, evidentemente en toda Europa, en todo o mundo, e aquí en España tamén é moi difícil xa encontrar a socorristas completos, a socorristas que poidan xa non ganar, senón entrenar probas de piscina, probas de praia a un nivel, digamos, competitivo. É moi difícil. Hai 25 anos este deporte basicamente era un deporte había que facer as 5 ou 6 probas, puntuabas en todas, e agora eso, evidentemente, ao non existir, pois tamén crea un pouquiño pois esa especialización. Eso é outro moitos temas, non é fácil. Hai que ter moito tempo para entrenar todo. Outro melón deses que é un melón, non? Ese xa está, creo que resolto. Sí, eu creo que sí. Ese xa... Eu creo que sí, ese xa está sentenciado. Pero nada, ese o tema da especialización eu creo que chegou para quedar, non? E sobre todo para as probas individuais, ter varios componentes no mesmo equipo, no mesmo club, que se complementen e fagan as probas diferentes, coller puntos en todas as probas. Eu creo que tamén teñen gran mérito os adestradores, porque teñen que ser vos adestradores en todas as modalidades. Sí, tamén ser intuitivos nesas épocas, nesas categorías base, non? De saber por onde pode tirar un pouquiño máis, quizáis un deportista, por onde pode sacar un pouquiño máis, tamén indicarlo, animalo. E aí vemos a Brais, non? Sí. De segunda posición,
Detrás de Mario Chacón, tamén familia de deportistas. Faltanos o saúdo aí, de Chacón, papá, que paréceme raro que non este vendo isto. Xa digo, non digo máis, non provoco máis, pero paréceme raro. Sobre todo esta proba. Vaya familia, E o Mario, que ahora mismo estaba vendo aí, e xa me parecía Alex, Físicamente xa me estaba vendo así o xesto de Alex, o irmán maior, por certo, a xente que non coñezades. Estaba vendo os xestos de como paleaba. Tamén chega ahora moi ben Antón López, o que decíamos, Mario, Brais, Antón. Temos aí a resposta de Andrés Fernández. Dalle. Que lle preguntamos sobre que marcaba na chegada, se era a proa ou corpo, e decía, claro, exacto, desde fai un par de anos marca a proa, e antes era o corpo, como decíamos. Outro comentario de Ole Cata, Rafael Alejandro Marín Costa, que donde quedou Manoliño? Donde quedou Manoliño? Como dixemos a mañá, marchou a Muros, tiña unha cita en Muros. Saúde de Estrada. Andrés Fernández que nos pon outro comentario. Rubén, recorda que a máquina vai por enrima, non por abaixo. Ese teño que pillalo. Sí, eu tamén. Algo dixemos. A máquina vai por enriba, non por abaixo. Mensaxe encriptado. A ver se non lo aclara. No, igual que xa levamos aquí ahora falando. Eu creo que quero deixar así. Quero deixalo así, seguro. Bueno, pues chegan ahora xa todos os deportistas. E agora imos coa categoría junior femenina. Atención, porque esta sí que é final directa. Van a participar 17 deportistas. Aí hai 17. Eu non vexo 17, Gabri. Hoxe nos imos estar equivocando. No, perdón, falta outra serie. Quieto aí. Eu vexo 11, sí, son as 11 da segunda serie. Son as 11. Non, estes foron... A ver, estamos algo perdidos. Sí, en teoría, no programa tocaba a junior femenina. Sí. Pero... Correcto. Pero vemos aí a... Son rapaces, mira que vexo mal, pero son rapaces, non, Mencho? Sí, é a primeira serie de carreira de junior masculina. Correcto. Claro, porque é a final directa a junior femenina. Van a meter no medios. Series de carreira con esquí junior masculina. Pasan 8 deportistas, 12 na serie 1 e 13 na serie 2. Na serie 1 temos a Hugo Martínez Suárez do Club Salmente Socrismo Carballo, do Club Acuático Home a 3 compañeiros, Mateo García, Hugo Loureiro e Aser Ramos, Pablo Nicolás Rodríguez do Club Salvamento Acuático Laracha, do Club Salvamento Sada, Pablo Polanco, Javier Hernández, Pablo Lema, Joel Riobó e Martín Viña do Club Salvamento Arteixo, e os dous de sempre, Pedro Costa e Iago Vicente do Club Salvamento Vila García. Sí, señor, pois arrancan xa todos. Unha saída moi rápida. Recorden, como decía Gabri, pasan 8 de 12, 4 quedarán fora. Bueno, creo que temos visita de novo, Sí. Eu acabo de ver algo aí. Igual son eu, pero con este xeado acabo de tomar, pero creo que temos visitiña por aí. Algo me pareceu que anda por aí. Bueno, esperemos que nadie leve un golpe, porque ahora co esquí periga o noso amigo Manoliño. Eso sí. Eu non sei, pareceu igual, non digo nada. En todo caso, recorden, estamos na categoría junior masculina. Esta é a última proba que temos hoxe de carácter individual. Despois teremos o relevo de Ocean, juvenil, junior, finais directas, relevo de 4 postas tamén. Eso será poquinho máis tarde. Chivanos que sí que está, sí que está aí o noso amigo. Volveu Manoliño. Volveu, escoitou nos botonos de menos. Foi ata Muros, volveu. Voltarei. Bueno, pois eu xa votaba de menos un pouco, Bueno, sí, non sí, sí, algún deportista eu creo que non. Algún deportista non tanto. Sí, efectivamente, ali está
coa lancha que dá a federación. Pero bueno, mentas ande por aí, non hai problema. Sí, por certo, unha serie apretada, unha serie bastante apretada. Esta serie junior masculina están ahora pasando segunda das bollas. 11 deportistas nese pelotón. Sí. 4 do Arteixo, debo decir. 4 do Arteixo, 2 do Villa García, 3 do Umia. Xa vemos algo distanciado o primeiro deportista. Creo que era do Arteixo, se non recordo. Que xa afronta esa última bolla, última de 3 bollas, recordamos, circuito en triángulo. Pódense pasar, as bollas de nado e de táboa son invisibles. E recorrido que comentábamos antes, a bolla máis que está máis lonxe, a 450 metros, non? Sí, mínimo. Iso mínimo. Case non, 1000 metros. Sí. 1 kilómetro mínimo de carreira con esquí. Que non é broma, No? Non desviarse moito, importante, orientarse ben, xogar aí cas corrientes, cos runners que explicamos antes. E tamén co vento. Sí, e por certo, aí ao fondo víamos o faro das Illas Lobeiras. Xusto estábamos vendo antes un poquinho así ao fondo, nesta maravillosa zona, esta senada que temos á dereita, C, Fisterra, no fondo. Lugar genial este, Gabri, tías un pouco máis daqui. A nosa costa. Espectacular. Sí. Espectacular. O faro ese das Illas Lobeiras que agora vémolo de frente cando sai en cámara. Temos outro igual ao pasar a este cabo que temos aquí á dereita. Era antigamente, se non me equivoco, era unha referencia dun baleeiro, que temos aquí un astilleiro aquí ao lado. Era unha referencia que tiñan os mariñeiros para as baleas. Pois sí, señor, estamos nun lugar privilexiado que vemos Fisterra ali do fondo. Final do camiño, final do camiño de Santiago. E aí chegan xa, mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pois deste grupo vai quedar alguén fora. Deste grupo vai a quedar alguén fora porque son 9. Vamos a ver quen é, porque... vaya chegada. Que complicado para os árbitros. Creo que o deportista do Umia. Do Umia, non? Pode ser que chegou noveno, sí. Mateo, pode ser? Sí, pareceme que sí. Pero chegada xustísima. Sí. Cando se estáse preparando a serie 2 xa. Sí, dalle. Esa serie 2 que se prepara aí, ainda faltan algúns palistas. Serie 2 que a representarán polo Club Sisca Anxo López e Pedro Mesejo, Abel González, Martiño Merlín, Miguel Sánchez do Club Acuático Umia, do Club Salmento Sada, Sergio Castelo e Tomás Vieira, do Club Salmento Arteixo, Samuel Hipólito, Aritz Míguez e Rodrigo Rodríguez, Arturo Ande e Evo González do Club Salmento Vila García e Samuel Quintela do Club Salmento e Socorrismo Carballo. Pois tamén pasan 8 de 12. Manoliño vixiando que todo saia ben. Tivemos a chegada aí comentando a xogada, non? Sí. Comentando o que pasou nas bollas, comentando cousas. Circuito moi largo, poden pasar moitísimas cousas. Pero tamén o están facendo moi rápido, moi... Un pouco cronometrar isto. Gabri, por certo, vou cronometrar isto. Vamos a ver. Porque creo que están facendo... Esta serie foi unha serie moi rápida, moi apretada, moi xusta. Murrindo a Pedro Costa. Vaya socorrista, do Vila García. Sí. Espectacular. Está no último ano, Pedro, de junior, non? Pedro non, está no primeiro aínda. Bueno, ya, o sea, van ter Iago vai ter outra oportunidade ano que ven, cando menos, bueno, Pedro Gallá tamén. Para estar nese campeonato de Europa, que entendo que ano que ven hai campeonato de Europa, non, Gabri? Non sabemos onde é. Non sei se en Francia.
Vou mirar a ver se dalle hai aí, sede. pero sí, se van ter outra oportunidade aínda. Levan tantos anos sendo tan bons os deportistas. Eu xa contaba que eran do ano 2006, pero non, son 2007. Juniors de primeiro. Escola do Vila García, Sí, sí, escola sí. de Sonia. Sí. Pura e dura. Totalmente. Sí, pero bueno, moitas vemos aí a Manoliño Aí o anda. xogando na cámara. Sí, pero nada, decía Rubén que temos, como dicíamos antes, falamos de escolas, pero vemos moitos adestradores que levan moitos anos aquí. Sí. E sabemos perfectamente que deportistas entrena cada adestrador. Porque ao final cada adestrador ten o seu estilo. E ao final case diferenciamos o adestrador pola técnica que teñen os seus deportistas, pola forma que teñen en afrontar as probas. Sí, a verdade é que é certo, non pensara nese sí, non. Moi bo comentario, porque a verdade é que agora estaba pensando en 2 ou 3 exemplos, sí, aquí cada fillo é do seu pai, non? É da súa nai. Non, aí creo que no calendario tes que ir ao calendario da europea, en todo caso da Federación da IRSE, pero eu creo que sí, que hai... Bueno, eu non sei como funciona. O Campeonato de Europa Junior hai no cada ano, non? Entendo. Cada dous, pero este ano, o ser en Australia, faise un campeonato de Europa aquí para seleccións que non poden permitirse ir a Australia. Entón, para o ano que ven non haberá. No, sí, por ano que ven en teoría sí. Vale. Sí, claro, sí. No calendario está en setembro. Vale. Pois aí verá unha oportunidade tamén para máis deportistas galegos que poidan participar con esa selección española. Veremos aí sorte e tamén veremos aínda, primeiro, cales e quenes van finalmente a Australia, a meca do salvamento e socorrismo, ao lugar divino, ao lugar onde un deporte nacional, onde un deporte semiprofesional, por non decir profesional, o lugar onde en cada praia hai un club, literalmente, e será por praias en Australia, non? Será por praias. Pois o gallá... Más famosa, eu creo que é Bondi Beach. Eu aí perdo un pouco máis. Unha praia onde, pois desde fai moitos anos hai un programa de salvamento, que se ve, a mí ensinaronmo por primeira vez, descubriron no curso de socorrista, de feito, ali na Fesga, na Coruña, donde se pode aprender moito é como, digamos, para facer unha comparación, como un Wild Frank de Frank Cuesta, solo que nas praias, é como un reportaxe como o último superviviente que aparecen como traballan os socorristas en Australia, na praia de Bondi Beach, unha praia complicada que, con moito mar, unha praia donde os socorristas xa teñen motor de auga, patrullan con motor de auga, buggies na area, teñen torres de vigilancia, parecen torres de control. Cousa seria, cousa seria xa. E ali, grábase un programa, podese ver en YouTube, Bondi Beach Rescue. Por certo, falando de praias de ali, nos comentan que a praia onde se vai a celebrar o Campeonato do Mundo, levo con a frase da praia na boca 10 minutos e non me sai. Pero direívolo, direívolo. Comentarnos tamén que é unha praia complicadísima, super técnica, extremadamente técnica, é a zona de Golden Beach. Bueno, non sei se nos estamos equivocando, pero sí. Na zona leste do país. Gold Coast, home, Gold Beach, eso. Gold Coast. Metémoslle así un pouco de acento, Gold Coast. E te nos queda ben. Exactamente, sí. Bueno, pois iso é. Espero que podamos disfrutar. Por certo, chamando aquí un aviso á Federación Internacional, esperamos poder ver ese campeonato do mundo, poder disfrutarlo, será no mes de agosto, pero antes quédanos todavía moitísimo deporte, moitísimo solamente que disfrutar. Vemos xa a volta desta segunda serie. Recorden, están competindo os socorristas da categoría junior anos 2006, 2007. Sí, Rubén, temos a Dalle. aclaración de Andrés. Andrés,
Dalle. A máquina vai por encima, aclaramos que a máquina é a que move os brazos. Agora sí. Correcto. Que filósofo, Andrés. Auténtico filósofo. Sí, Non señor. a pillamos, Non, non, a verdade que non, non. A verdade que non. Sí, señor. Sí, cando vemos xa aí aos rapaces junior masculinos, recordamos que a junior femenina non participan nas semifinais porque é final directa, Iso, que disputarán, non sei se agora. Eu creo que agora sí que están preparadas, Sí, estou vendo eu desde creo aquí. que agora non van deixar máis descanso. No, estamos un poquinho lonxe, pero creo que sí que están preparadas. Sí. Despois iremos ao resto das finais, non? Juvenil femenino e masculino e junior masculino. Iso, 8 destes que estarán nesa final junior masculina. Final de 16 deportistas que veremos. Despois diso o relevo CEA. E a entrega de medallas. Remataremos ca entrega de medallas. Pola mañá non se fixa que estaba prevista. Sí. E agora pola tarde faremos a entrega de medallas de pola mañá e de pola tarde tamén. Cando xa se están acercando á liña de meta, os deportistas, primeiro deportista clasificado do Salvar, segundo deportista do Club Salmento Osada, e terceiro deportista do Club Sisca, pode ser? Veñendo grupos de 4, son os que van a entrar. Primeiro grupo de 4, ahora outro grupo de 4 tamén. Está pegando aire de novo aí con certa crudeza, Sí. Difícil esa volta. Sí. Complicada. Con ese aire aí. Aí vai unha carpa, mi madriña, cuidado. Mellor deixala pasar. Cuidado. Uf. Mellor deixala pasar. Sí. Ai, Bueno, sen parou. perigo. Ahora parou. Sí. Sen perigo. Sí. Ollo a adestradora do Vila García, Sonia. Un disgusto. Sí, non sei de quen é a cara, haberá que ter moito cuidado porque pois veu desde alá arriba, Sí. Desde a cámara de salida, non? Mi madriña querida. Sí, cando xa están chegando os últimos deportistas junior masculino. E vamos a... Oiches. Sí. Vamos a falar desta final de esquí. Veña. Porque eu creo que na categoría junior quizáis é das probas máis abertas, Sí. De todas van a participar 17 socorristas. Laura Touceda do Vila García, súa compañera Aroa Castro, Arancha Santas do Estrada, Carla Padín, Andrea e Iris do Sisca, Marta Couceiro do Sada, Antía Pose, Antía Francos, Andrea Díaz e Sara Fernández, e tamén Ariadna García do Salvar, Celia García do Sada, Julia Grelo, Amaya Vidal e Sara Padín do Sisca e Xulia Alcalde e Irene García do Vila García. Pois junior femenina non están non está Andrea, non está Paula, Andrea Gómez, Paula Ferradás. Pero aquí hai especialistas, Sí. tamén. Sí. Aquí hai xente que sabe de que vai isto. Deportista do Salvar. Sí. Final directa, recorden, son 17. Decídese todo nesta única carreira. Sí. Que se sigue levantando o vento aquí no Ézaro. Aquí sí que hai que sair xa a tope, nada de especular, nada de deixarse ir. Pero ollo que a carreira é longa. Sí. Sí, antes ao final non cronometrei, pero a ver se agora me lembro. Vamos a ver. Se están preparadas. Socorristas. Un total de 17. Sí.
juniors femininas que loitarán polo título de campeona galega. Só pode ser unha. Cando vemos aí nesa imaxe de fondo ao noso amigo sí, un espectador máis. Pois sí, deportistas que intentarán quedar campeona, subcampeona e terceira galega. Coñecerase o resultado xeral provisional, como decía Daniel Vila, director deportivo da Federación Galega, como nos dicía antes, despois da entrega de medallas. A ver se podemos anunciar algo. Senón, pola mañán a primeirísima hora sen falta. Por certo, logo comentamos, yo creo que mañán empezamos ás 9:30, pode ser, Menchu? 9:30, non? Temos aí a chuleta. No, pero vamos a ver, Menchu, ti esa que mandas. O streaming manda, o streaming se pon ás 10:30, empezamos ás 10:30. A que hora pon mañán o streaming da Fesga? 9:30. Pois ás 9:30 estaremos aquí, xa arranca esta final. Atención que arranca esta final directa, recorden, final directa da categoría junior feminina. Moi ben, xa esa a deportista do Sapo, deportista do Vila García. Ti fíxate como mellorou isto, que antes sempre vías a alguén pois costalle un poquinho máis, sair, incluso caer. Ui, cuidado na parte esquerda. Sí, cuidado aí. Mi madriña, vaya melé. Vaya golpe. Afortunadamente non cae ninguna, espero que non se fixeran dano. No, porque pois aí pudo facelo, Sí. Porque vai cruzadísima esa deportista. Que meteulle literalmente o esquí. Bueno, esperemos que non pasa nada. Nas costas, sí, no. Bueno, decíamos, as medidas do esquí son pouco máis de 5 metros. 5,20 creo. Evidentemente é un armatroste difícil de controlar. E pois vamos a ver xa na primeira bolla mandando socorrista do Sapo. Aí non temos. Non? Pero entón estamos citamos a final. A ver, citamos a final entón Junior e a juvenil. Pero aquí vamos a botar a culpa ás compañeiras, Sí. Eu non xa che digo que non teño a culpa ninguna aquí. Non me sinto porque estou vendo, si esta é begoña, non? Por iso digo. Sí, por iso. Pois non pasa nada, repetimos, estamos vendo agora mesmo o que é a final. Si, de begoña, non? Sí, é a final juvenil, esperaron a junior. En la final juvenil están participando Catarea, Uxía Pérez, Sara Puñal, Noemí Espada, Martina Reguera, Naira Baló, Candela Piñeiro, Ira Barreiro, Lidia Boi, Begoña Martínez, María Puga, Aroa Sequeiro, Gabriela Paulos, Noa Piñeiro, Carla Costa e Raquel Suárez. Nesa primeira bolla, varios choques aí. No esquí que acabo de consultar 5 metros 80. A deportista do Sal que queda descalificada. Non adiantemos acontecementos. Non digas, pero sí. A falta de confirmación. Hai que pasar a bolla. Deixala a dereita. Sí, o que pasa é que a Catagua tes ainda un pouco de marcha por volver atrás, pero co esquí é complicadísimo, Fíxate que aquí este momento agora. Sí, nos confirman aí, estábamos cuidando ahora. Arbitraxe E ollo que acaba de caer alguén aí e perdeu moitas posicións, Begoña, non? A outra deportista do Sapo. Begoña ten que ir aquí diante. Imos ver agora a ver se acercamos ou non. Sí. Efectivamente, ventaxa. Destacadísima a deportista pontevedresa, seguida de unha deportista do Vila García, a deportista do Omia. Sí. Lidia, sí, creo que sí, non me coñezo esa licra, pero creo que sí, peleando pola segunda praza,
Que boa esa técnica de Lidia, Sí. tamén da deportista Dóvila García. E que se fai largo isto, Gabri, faise larga esta proba. Quedan aproximadamente 200 metros de carreira. Sí. Largos esos 200 metros. E máis tamén, un pouco máis tamén. Si ahora ves en directo, queda máis. Sí. Sí. Non estamos vendo a primeira clasificada porque leva unha ventaxa moi importante agora, sí que aparece Begoña, que ben vai sempre. Que ben o fai. Corrista do Sapo, disculpen, porque pensábamos que iba en teoría a final junior. Sí. Pero resulta que a final juvenil. Pero é culpa dos Comezamos. compañeros de organización por non decirnos nada. Verdad, Mechu? Culpa deles. Sí, pois seguiremos despois ca final juvenil masculino que xa están preparadas, pero vamos a agardar a este podium da final juvenil feminino, que parece que Begoña se vai levar o ouro. Sí, mira, aquí máis xenta bonita. Cerca, moi cerca do bronce, peleando por a praza que ten agora Umia, a deportista, e aí vemos, mentras, bravísimo, campeona galega, Begoña do Sapo. A deportista Dóvila García, prata, bronce Umia, e agora a cuarta posición. Moi ben, Lidia. Outra deportista Dóvila García, ¿no? Sí, moi ben. Sí. Quinto Sisca, non vemos nada co sol. Sexto Sisca, Vila García. Ollo ese. Xete, Vila García Choque mete na chegada. media 3 deportistas entre as 8 primeiras, Moito mérito. Chega máis deportistas. Segunda do Sapo tamén. Continúan rematando esta final directa. No, final despois da clasificación. Sí, no, esta era directa, sí, ahora sí. Sí, ahora sí. Estamos vendo as finais directas de categoría juvenil, femenino. As juvenil femeninos tuveron clasificación. Sí, tuvieron, claro, están na final. Claro, ahora sí están na final, pero eso non era a final directa. Final directa é a junior femenina. Xa levamos tempo aquí e xa se nos vai un pouco a cabeza, verdad. Bueno, pois aí vemos... Pues quedan 2 días aínda, Mi madriña, pero mañá ven Manu, deixamos aquí a Manu, e nos imos por aí a entrevistar a xente e tal. Queres baixar? Un dos grandes. Ti cando queres baixar, collemos a alguén por banda, Ti cando queiras. Sí, cando remate esta proba de esquí individual. A ver se conseguimos ir falar con alguén. Vemos aí o noso amiguiño. Pero a xente escapa, che. Sí. Sabín que te escapa un pouco. Sí, chego co micro e... Que dan a volta. Bueno, pois aí, bravo, chega tamén ahora deportista do Umia Noa, bravo. E temos xa listos aos xuvenis masculinos. Na final, Santiago Míguez, Fernando Sabarís, Miguel Salorio, Nuno Lorenzo, Roy Paz, Anxo Touriz, Juanma Rodríguez, Iago Lagos, Mario Chacón, Brais Pensado, Antón López, Luis Negreira, Diego Pena, José Francisco García, Josh Cascón, David Lema e Álvaro Lavandeira. Tremenda final. Tremenda final. Siguen chegando ánimos pola nosos comentarios na canle de Fesga Deporte por YouTube. Natalia Area que nos di vamos Anxo, ánimos tamén de parte de Carmen, vamos chicos. Moito ánimo para esta final. Aquí hai que apostar, Sí. Que? Con os respetos a todo o mundo, nas series antiveron un puntiño por riba, tanto Mario, Sada, como Brais, Mario Salvar, perdón. Sada é o irmán. Sada é o Peque. Sí. Brais, decíamos, do Sisca, e tamén Anxo do Sapo. Antón, Anxo vai estar a semana que ven, aí está. Hai moito relevo xeneracional. Hai moita historia, sí. Eu, si teño que apostar, vendo como vin a Mario, sabendo que está entrenando moito este ano, polo que nos contaron os papás, está nadando moito,
pero tamén está baixando co irmán maior. Vamos a ver. Eu penso que pois seguramente é o principal favorito nesta proba, pero todas as probas hai que facelas, hai que chegar ata o final. Si, xa os temos aí preparados os deportistas xuveniles masculinos. Coñeceremos o campeón galego desta proba, o seu campeón a terceiro, as 3 medallas se arrancan. Moi importante esta salida, que xa vemos aí movimentos á dereita da pantalla, á esquerda tamén destacados deportistas. E vamos ver esos primeiros 100, 150 metros. É moi rápido. Gorrosada, non? Gorrosada. Estou vendo aí? Sí. Sí, anda por aí Manoliño. Sí. Andaba por aí, non? Ahora non o vexo, pero... Si, xa nos din aí dende realización, aquí está. Sí, Que xusto bonito. con eles. Bueno, que imaxe esta, Sí, sí, a verdad que espectacular. sí. Mira, bueno. Esto non se ve. Isto é impresionante. Bueno, pois aí van os 4 primeiros, máis un arroás. E xa... xa decíamos, fíxate. Clasificará? Sí, no, a ver, en uno o Osada, non? Cuidado que se choca ahora con Mario. Ten que pararse un momento en uno. E tamén o socorrista do Arteixo é Javi, non? Creo. Sí, Javi Hernández. Mario. Brais ahora intenta coller a estela de Mario, fíxate. Aitor Sisca. Ollo Nuno, deportista do 2009. Sí. Xuvenil do primeiro ano. Bueno, é que Mario xa ten a feitura do irmán tamén, Foi que decíamos antes, Xa medrou este rapaz, Sí, Mario, Javi, Brais. Mira que ben colle a... Deportistas altísimos. Que ben collou a curva aí, Sí, moi ben eses 4 primeiros. E mira que distancia, sacan. Sí, este Antón, sí, que tamén vai moi ben. E fíxate a distancia que lle sacaron xa. E vai Manoliño tamén. Manoliño vai sexto, sétimo. Pero foi por dentro, está descalificado. Manoliño está descalificado. Manoliño está fora. Un menos. E cuidado que se pasa un pouquiño aí. Deportista, pois estas cousas pasan aí, esos choques, esos toques. Moi aberto ese hai que parar. xiro para o deportista do Sal. Cando xa vemos os primeiros deportistas, Mario, Brais, Nuno, acercándose a esa última bolla. Fíxate como van, como tiros. Sí. Como auténticos tiros. Qué nivelazo hay en este deporte, qué nivelazo hay en esta categoría. Nivelazo, Sí, señor. Estes poden ser optar a medalla nos Campeonatos de España, Chacón cambia de ritmo. Só consigue seguirlo Brais. Javi quedase un pouquiño. Nuno, vamos a ver, se é capaz de pelear esa medalla de bronce. Está pelín lonxe da terceira posición. O deportista, decía Gabi, o 2009. Ahora Javi mira para atrás. Nunca se debe hacer eso, ¿verdad? No. Eso es señal de... Uy. Que non me quiten o terceiro. O segundo xa non podo, que non me quiten o terceiro. Mira como vai Mario. Uf. Como un tiro. Mi madriña. Brais moi ben tamén, pero Mario leva unha frecuencia espectacular. Que técnica, que nivelazo. Moi arrimado adiante, moito xogo de pernas e de rodillas para ese impulso. Espectacular. Isto é para poñer na casa, enseñarlle tamén a xente como se anda nun esquí. Espectacular, o mediano dos Chacón. Mario, que tamén pode dar unhas clases de esquí non só en Mar Plato, senón con ondas. Sí. Que creo que é a súa especialidade, máis que en Plato. Sí, non? Sí. Vaya crack. Bueno, ahora xa despégase definitivamente de Brais Pensado, que tamén está facendo boa proba. Si Mario camiño ouro, quedan nada 50 metros. Xa temos aí un podio provisional. Sí. Mario, Brais e Javi. Recordan moito ese corpo a... Sí, Chacón grande. Sí, tal cual. Plata para Brais Pensado. Sí, señor, moi ben tamén. E bronce tamén. Pois outra medalla máis para o Arteixo. Por certo, moi meritoria esa cuarta posición,
Dosada. Tremenda proba, fixo unha saída boísima. Vai ser un gran deportista nestas probas, Nuno, eh? Sí. Vaya collendo un pouco máis de metros. Igual que os irmáns Roy e Xoel. Sí. É moi boa a proba de Antón. E fíxate que pelea aí pola quinta posición. Que vai a ser para o deportista do Sapo. Sexta para o Sal. Bueno, pois un dos grandes duelos da xornada que polo momento pois disipa Mario Chacón. Vai estar mañá Gabri xeitoso, Ocean, nesta categoría. Porque, bueno, todo o que pode sacar Mario en esquí necesito, con respecto a Brais, sobre todo en táboa. Nadando, pues, por aí andan tamén, pero bueno, vai estar a cousa moi interesante. Moi xusta, sí. Sí. Chegan aí xa os últimos deportistas desta final xuvenil masculino, carreira con esquí, cando xa imos preparando a final, agora sí, junior feminina, tan esperada. Onde veremos xa nomes coñecidos, nomes na categoría junior, que terán esta final, non tiveron eliminatoria, final directa, estas deportistas junior femenina. Chegando aí o último deportista do Club Sisca nesta final xuvenil masculino. Pois sí. Neste caso non sei se estás por aí esta final junior. Bueno, a decir por segunda vez, xa tarde, xa dixemos antes. Van estar, agora sí, Laura Touceda, do Vila García, Aroa Castro, do Vila García, Arancha Santas do CNS, Polo Sisca, Carla Padín, Andrea Iris, Julia Grelo, Amaya Vidal, Sara Padín, Polo Sada Marta Couceiro, Polo Salvar, Antía Pose, Antía Francos, Andrea Díaz, Sara Fernández e Ariadna García. E polo Vila García, Xulia Alcalde, Irene García. E tamén polo Sada, nos quedaba atrás, Celia García Boquete. Todas elas socorristas dos anos 2007, 2006. Final directa, agora sí. E vemos ainda controlando as chegadas os compañeros do equipo arbitral. Pois última proba individual desta tarde de venres, tarde soleada. Que non diría? Que non diría, aquí no Ézaro, Concello de Dumbría. Para mañán creo que dan unhas... Para mañán que tal? Boas profesións climatolóxicas, mirei antes pola mañán. Vamos a mirar despois. Comentáronme que na comida que iba a haber bo tempo. Vai facer un diazo, entón. Sí. Mañán que comezará ás 9:30 a competición, 8:30 quencemento, comezará ás 9:30 o relevo, o relevo no, proba individual de Ocean en M, eliminatorios en final. Ás 11:30 está previsto o relevo Ocean mixto e ás 12:15 está prevista a proba de bandeiras xuvenil e junior. Fin do campeonato xuvenil e junior mañá pola mañá. Sí, xa empezaremos directamente co Alevín, Sí, campeonato galego Alevín.
Mañán, sábado, en sesión de tarde, que terá como hora de comezo as 4 da tarde. Pois sí, señor. Aquí estaremos. Estaremos con un novo compañeiro, bueno, o de novo. No, xa non é un rapaz. No, non me refería á idade, referíame a... Perdón, eu xa tiro sempre para aí. A que nunca foi compañeiro, pero sí, Foi eu. sempre foi compañeiro xa, sin ir máis lonxe, nese campeonato galego de inverno en Ourense. Pasámolo ben. Protagonista. Pasámolo ben, Sí. Ti tamén o parache ben. Eu pasei no ben, pero competindo. Non xa, pero pasáchelo ben, vinte ben. Sí, estuvo moi ben o campeonato. Vinte ben. Dixéronme que este ano non entrenaches moito. Bueno. Sí, sí que entrenaches. En piscina sí. Ah. En piscina sí, en praia... Estás empezando. Area. No. Area. Entrei, pero area non máis. Sí. Este ano xa hai que enfocar máis. Home, claro. Iso é así o que falábamos antes, non? Hai que... Chega un momento no que hai que centrarse primeiro no que lle apetece a un, despois tamén, pois, no que pode sacar mellor rendemento, non? 3 deportistas junior femeninas que non van disputar esta final, quedan na liña de saída, pero cando xa vemos a unha deportista do Sisca. Sí. Parece ser do Sisca, en primeirísima posición. Pero veremos, 150 metros de posicionamento aproximadamente, moi importante coller esa praza para dobrar. É a Maia. Pode ser. Sí, eu creo que sí. Sí, non? É a Maia do Sisca. Do Sisca. Formada tamén no Sada, desde hai un par de temporadas, ou 3, quizáis xa. Dúas temporadas. Militando no equipo da comarca de Bergantiños. Vaya club o Sisca. Tremendo, pois está... 34 anos, 34 anos, miña madriña. 34 anos, 1990. Sí, señor. Xa choveu. E, por certo, están acercándose dúas socorristas do Arteixo, tamén unha do Vila García, que se escapan un pouquiño, Gabri? Se escapan un pouquiño para definir esas 4 primeiras posicións, e eu penso que se non cambia moito o conto, entre as 4 van a ter que pelexar por 3 medallas, Sí. Hai que intentar bater esas posicións para os pasos de bollas, que sempre son os máis conflictivos, xa víamos nas outras series, nas outras finais, limpo ese paso de bollas, ollo ahora. Ui, cuidado, Cas. Pequeno golpe aí. Entre compañeiras, e aproveito moi ben a... Sí, ventaxa para Maia, máis a deportista. Deportista García, creo que é Laura. Creo que é Laura Teuceda. Que xa van a esa boia máis alonxada, decíamos 450 metros mínimo. Esa en xa, cara a praia, cara a Orenal, as deportistas máis adiantadas. 4 medallas, no, 4 deportistas para 3, pero fíxate que problema está tendo ahora a deportista de Villa García, que non pode meter a pala. Mi madriña, aí está pasando de todo. Aí está pasando de todo. Buf. Buf, ahora sí, ahora xa se separan. Aproveitou outra deportista do Villa García para meterse por dentro. E agora son, Gabri, 4 para 2. Para prata e para bronce, porque diante vai a Maia. A Maia aproveitou moi ben. Queda moitísimo, queda moitísimo. Fíxate que van as 4. Maia con unha distancia de 2-3 barcos aproximadamente. Sí, pero que van pegadísimas, Sí. Mi madriña querida. Espectacular esta imaxe. Vaise decidir entre dúas deportistas de Villa García, dúas do Arteixo, non? Esas medallas de prata e bronce, se non cambia. Ahora colle un poquinho máis de distancia a primeira posición, colle un poquinho máis de distancia de deportista do Sisca. Vamos a ver ahora, vamos a ver de fondo.
moi ben agora as do Vila García, que están facendo unha moi boa última parte desta proba. Aínda están chegando as bollas de nado, o sea que imagínate, aínda faltan 200 metros. E esa é a ventaxa, 3-4 barcos de diferencia que ten a Maya. Bueno, que pelea bonita pola prata, polo bronce. Aí estaba sobre todo a cuestión agora. Sí, estoy intentando buscar a clasificación do ano pasado. A ver. Témola por aquí nesta categoría junior femenina. En primer lugar quedaba Celia Lima, xa deportista absoluta do Club Acuático Umia. Amaya Vidal, que se vai proclamar campeona galega, quedaba subcampeona o ano pasado. E Antía Francos do Cruzamento Arteixo, que creo que tamén anda por aí. Sí, vamos a ver. Pois Amaya revalida ese podium galego. Prata Vila García, bronce Arteixo, pode ser? Bronce Antía, non? Sí. Creo que é. Eu non sei porque aí chegaron terceira e cuarta moi xuntas. En todo caso, vai a prova, Bueno, pois sexta posición ahora para o Sisca. Esta é Carla, pode ser? Sí, creo que sí. A ti van te botar fora, pero literalmente de Carballo, xa está, sí. Tío, xe vas ir a Carballo a noite, non deberías. Vou, pero... Non sei, estou nudando, Puf. Si tes Por que ir, menos pero... non cruzarme con algún deles. Creo que non vou ir nin axudar a recoller despois. No. Van a matar. Nada, pero eso, xa vemos aí rematando esta final directa junior femenina, cando xa se empezan a preparar os junior masculino. Última final individual desta tarde, desta xornada de venres 28 de xuño. Sí, señor. Esa final directa que non sei se tes por aí. Sí, pero aí faltan... Sí. Faltan bastantes, vemos aí outra deportista do Vila García, creo, non? Sí. Chegando a meta. Ollo que se levanta xa aí unha pequena ondiña que pode dar moito xogo esta última final junior masculina, que se disputará en breves momentos. Xa decía antes, última final individual. Unha deportista do, se non me equivoco, do CNS Astrada, que queda por chegar a liña de meta e dará comezo a esa final junior masculina. Final junior, final B, primeiro. Final B, estou vendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pero aí todavía non hai 8, non? Entendo que a final B, vamos a ver. Vamos a preguntarlle, vamos a aproveitar, vamos a preguntarlle aí, Menchu. Si ahora é a final B. A Menchu non ten gana de traballar, o si te daste conta, Gabriel. Espectacular, Ninguna gana de traballar. Bueno, pues... non pasa nada. No, eu creo que quero entender que sí. Ahora che digo... Acabamos de ter unha imaxe aí. Chamada xa dos deportistas a liña de saída. Última final individual da tarde. No que nesta tarde que despois teremos a última proba desta xornada de venres,
Última proba, relevo Ocean masculino e feminino das dúas categorías, onde o tempo xa, como decíamos antes, está acompañando nesta tarde. E vemos aí a deliberación dos árbitros coas deportistas, aclaración de resultados, visión de vídeo. E xa os deportistas masculinos preparados. E a final directa. Como alguén que nos enviou aquí os datos mal. Sí, porque hai unha final só, non hai B. Sí, claro. Pero hai alguén que nos mandou aí, que nos mandou o vacile. É como, pois xa levamos moitas horas aquí. Pois, dicimos cousas. Sobre todo para ver que a xente está pendente na casa, para ver que a xente está experta, Sabín que Andrés está experto, está espabilado, está atento. Sí, recordamos que podenos conectar con nos por esa caixa de comentarios. Saúdos de Carmen dende a Illa de Arousa. Bravo Vila García, un día a tope. Ánimos dende Vila García de Arousa, terras do sur de Galicia. Sí. Varios deportistas de Vila García nesta final. Carreira con esquí junior masculina. Xa os temos aí preparados, todos en fila. Árbitro preparado para dar a saída. Aí vai axustando as posicións. Non temos a tempo ahora os finalistas. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 17, non? Non vexo. 8 de cada. 16, sí. Xa arranca esta Saen final. rapidísimo. Xa 3, 4 deportistas adiantados. Do Que Arteixo, boa non? esta imaxe. 2 do Arteixo, 3 do Arteixo, non? Sí. É un do Salomento Sada. Sada, sí, sí, sí. E ollo que ese deportista do Arteixo. Temos aí en segunda posición a Samuel Hipólito. E o deportista do Arteixo xa en primeira posición, mandando antes na semifinal con moita diferenza. Sí, aquí faltame, a mí faltame xente aquí, nesta categoría junior. Por certo, están pasando cousas no grupo de atrás, Sí. Estamos vendo ao fondo, están pasando cousas aí. Sí, xente cruzada, aí o estamos vendo agora. Moi importante. Fíxate que diferencia nesta xa. carreira, tanto aquí como en carreira con táboa. Moi importante posicionarse ben de cara ás bollas. Posicionarse ben cos teus compañeiros de competición. Xogo máis limpo posible. E xa chegan os deportistas a esa primeira bolla. Este grupo de perseguidores estamos vendo ahora. Vamos ir vendo imaxe panorámica na distancia xa que leva primeiro co segundo grupo. Están formados ahora prácticamente dous grandes grupos. E aí pasa de todo outra vez, Gabri? Aí pasa de todo, ten que frenarse. Este deportista creo que do Umia era. E estamos vendo ahora. Vamos a ver ese último paso de bolla. Aí tamén problemas de Vila Segunda García das e Umia. bollas. Sí. Aí pasa de todo tamén. E vamos a ver ahora quen vai marcando. Adiante. Sí, Esa cámara. os dous deportistas do Arteixo, creo, non?
con licra negra. 3 deportistas do Arteixo mandando Sí, na cabeza da carreira. Cuarto, Salamente Osada. Estaba dicindo que me faltaba Hugo, e ahora Andrés dinos que tivo mala salida e que non anda por aí. Parece a min que me faltaba aí Hugo, era raro, non? Que non andivera por aí, non o vía. Pois van a facer un doblete máis, se nada o impide. Socorristas do Arteixo. Vamos a ver. Moi rápidos eses. Aquí van en fila india, sí, fíxate. Collendo a estela uns de outros. Xa moito vento nesa carreira con esquí. Junior masculina finalísima. Vaise conocer o novo campeón galego desta proba. É difícil esto que se escape a Javi, non? Se é adiante, chega o deportista Cruz Salmento Arteixo, seguido por Samuel Pablo tamén do Salmento Arteixo. Primeiro era doblete. Javier, o primeiro. Creo que sí. Creo que era... Vemos, aquí temos o solar de frente. No, Javi era... Ahora estou duvidando. Nada, non vemos... Podemos o que podemos porque temos ao sol, literalmente, non vemos nin gorros, nin vemos nada. Este eu diría que é de Osada. Cuarta posición, quinto, sexto, esquí azul. Ese esquí azul. Club Sisca... Hugo Martínez, pois, que tivo unha mala saída. Sí, pero remontou, chegou o sexto final, aí vai en Pablo tamén, Colás do Sada, Vila García, máis xente do Sisca tamén. Pois, a ver se preguntamos logo que lle pasou a Hugo, porque non o vimos nesa salida, pero é evidente, nos comentaba o noso amigo Andrés, que pois non tivo unha boa saída, e non puido pelexar en ningún momento por entrar no podium. Deportista do Vila García que tamén cruza a liña de meta. Últimos dous deportistas na auga. Vemos aí enfocado o deportista do Vila García, a escasos metros de cruzar a liña de meta. Sí, señor, pues chegan todos ahora. Dous deportistas que cerran esta última proba individual desta xornada de venres 28 de xuño. Este é Iago, non? Xuraría. Se non vexo nada con este solazo que temos aquí. Pola altura e envergadura. Sí, non? Sí. Que nos queda ahora, Gabri? Que nos queda? Ese relevo Ocean, das categorías xuvenil e junior. Sí. Baixamos a falar con alguén? Masculino e feminino, sí, poderemos ir un minuto a publicidade. Ti non baixas en menos dun minuto? Ti eres campeón de Europa de sprint. Faiche falta un minuto para chegar lá. Pois vamos un minuto de publicidade, entón. Un minuto de publicidade. Veña. Estaremos abaixo facendo, bueno, como alguén. Falando. Pasando o tempo un pouco. Falando das nosas cousas. E vendo tamén a última proba. Non se vayan, que seguimos agora aquí na Canle da Fesga. Ata agora.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Bueno, voltamos aquí ao areal do Ézaro, concello de Dumbría. Estamos agora con David Orjeira, técnico do Club Sisca dende fai un par de anos. Anteriormente estuvo militando no Clusamento Osada dende o ano 2009, se non me equivoco, sello historial enteiro. Pero bueno, un histórico adestrador xa. Bueno, que tal está salindo este campeonato, sesión de mañán e sesión de tarde? Porque víamos que pola mañán había unha temperatura que non ada pola tarde. Bueno, eu creo que pola mañán entramos así un poquinho fríos no campeonato, costounos un poquinho arrancar, pero bueno, eu creo que despois deso sí que empezamos a carburar un poquinho mellor, empezámonos a centrar máis na competición e creo que estamos defendendo pois bastante ben os nosos intereses. E agora ímonos mollar un pouquiño. Expectativas para este campeonato galego. Remataremos mañán, como dixamos antes, ás 3 menos cuarto. Como crees que o Club Sisca vai quedar neste campeonato? Menos mal que me preguntes eso, pois que espero que ganemos. Creo que estamos tendo bons resultados e creo que vamos poder pelear pola
pola vitoria na clasificación general. A posibilidade está aí, non? Eu creo que sí. Vale, e agora este último relevo Ocean, queda relevo Ocean categorías xuvenil, junior, masculino, femenino, velos fuertes. Sí, eu creo que, bueno, tuvemos aí algún pequeno problema con algún dos relevos. Espero que os cambios que fixemos sexan pa ben. E nada, espero que poidamos estar podendo pelear polo ouro nas 4 probas que nos quedan. Bueno, pues moitas gracias, David Orjeira, técnico do Club Salmento e Socorrismo Carballo. Deixamos ca nosa, bueno, non sei se está ali agora mismo Rubén, senón deixámonos con Menchu, xa me está facendo unha seña, deixámonos con ela e volvemos dentro de 2 minutos. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, esta che pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo,
que sempre descubrirás algo un pouco diferente. Que aínda que perdas, sempre sairás gañando. Que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta. Porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Senta ben. Está Colfe. Pero que pasou? Estamos en directo, Volvemos dende o Ézaro. Estamos xa coa última proba da tarde. Non falaba porque estaba buscando os papéis. O relevo de Ocean xuvenil, neste caso femenino. Final directa. Hai 10 equipos: Umía, Sisca, Vilagarcía. Bueno, perdón, juvenil, femenina e masculina conxunta. Umía, masculino e femenino. Sisca, masculino e femenino. Vilagarcía, tamén masculino e femenino. Laracha, femenino. Salvar, tamén masculino e femenino. Sada, masculino. E a Estrada, masculino. Quedanos, Gabri, pois estas dúas probas, estes dous relevos. Despois imos falar tamén co alcalde de Dumbría. Temos que facerlle alguna pregunta especial. Tes alguna pregunta especial pensada para el? Non, tes que ir, tío. Non sei, isto xa é moita responsabilidade. Non, a ver, nada máis. Hai que preguntarlle polo hai que preguntarlle polo deporte, polo apoio, e que nos conte o que queira. Obviamente, sí. Nos conte o que queira, sobre todo agradecerlle, non? Que é o máis importante. Por certo, non comentamos, porque tampouco nos enteramos de como foi o sorteo. Vemos que o sorteo no esquí, no Ocean, pois foi tabla primeiro. Eu creo que esquí segundo, porque estou vendo aí. Están preparados. Sí, parece que xa están aí os deportistas. Única serie, non, Rubén? Sí. Serie única. Serie única. O que non estou vendo por onde saen. Exactamente aquí, non? É que hai xente aí polo medio. Pola bandeira que vai aparecer na cámara. Despois, a dereita dos deportistas. Terán que pasar a súa man dereita, correr unha zona de transición. Sí, pouca distancia hoxe, non? Sí, pouca distancia de transición. E chocar a man ou contactar co corpo. O algo, o que se poida. Ou contactar co corpo do seguinte relevista. Pois aquí recorden, son 4 relevistas. Decíamos, estábamos apagados en nosa televisión, entón teníamos un problema tamén, Gabri. Pero, como decía outro, unha man de Menchu bastou para sanarnos, para non quedarse en tele. Dicíamos, estamos vendo xa de novo o Arteixo Salvar, que ten uns relevazos nas dúas categorías. Ímolo ver xa mandando nesta proba a categoría xuvenil. O Sisca por segunda posición. E agora isto é o grupo perseguidor. Fíxate, relevo do Sisca femenino, relevo masculino do femenino do Umía, perdón, tamén, e relevo masculino do Vilagarcía, que pelea aí bonita, Sí. O perseguidor, e por atrás tamén veñen Vilagarcía femenino. Cando xa está a punto de salir o primeiro relevista do cruzamento Arteixo, Rodrigo Rodríguez. Bastante ventaxa, Bastante ventaxa. No, Mario Chacón. Bastante ventaxa, Mario, que ten todo bo. Correr é o menos bo que ten, non? Mario, neste caso. Moi bo relevo de Mario. Ahora en uno do Sada. Pasou antes o Sisca tamén, creo que era era la bandeira. Feume. Aí vai, cuidado que ten problemas o Sisca ahora, así que arranca ben.
masculino. Ahora vai chegar o primeiro relevo feminino, que neste caso o Sisca. Umia pasa segundo, categoría femenina, pero ben perseguido polo García. Tamén chegaba o Estrada masculino. Recorden, este é unha proba na que se misturan as mulleres e homes. Temos os dos relevos, seguimos ter dúas clasificacións. E escríbeme... Bueno, escríbeme Andrés, estáme dicindo que o querido Chacón papá está ben. Eu xa estou contento por iso, Gabri? Se Chacón está ben, non temos ningún problema. Vamos a ver agora como se dispón esta segunda proba. Estamos tamén aquí preparando a entrevista que imos ter agora co alcalde do Concello de Dumbría. Si, mentre vemos aí o deportista do Club Salmento Arteixo, destacado neste último relevo Ocean, o deportista do Arteixo que consegue unha gran ventaxa respecto ao deportista do Club Salmento e Socorrismo Carballo, os que xa alcanzan a liña de bollas, o igual que o terceiro clasificado. Sí. Xa doblan esa última bolla máis alonxada para poñer volta a terra, continuar ca transición en carreira e chocar ou contactar, como dixemos, no corpo co seguinte relevista, que fará unha posta de nado igual a distancia do nadal surf individual. Sí, ventaxa importante xa que está sacando o Salvar, pero bueno, queda moitísimo en este tipo de probas, Gabri. O bo que teñen que, a pesar desta ventaxa que vemos agora, que vostedes poden decir, bueno, imposible, non é absolutamente nada imposible. Non sei quen vai nadar polo Sisca, ti sábelo? No. Non sabes, aquí non, aquí acabouse Carballo, acabouse. Non sei Anxo, non sei la bandeira. Non, a bandeira que foi na tabla. Non sei. Digo, se o Sisca tivera un grandísimo nadador, podería remontar esa distancia. Sí, quero decir, eso sí. E tamén ten moito que dicir a transición que van facer estes deportistas que van agora no esquí. Que na distancia que collen os dous primeiros clubs, Arteixo e Sisca, é bastante grande. Vamos a ver quen ven en terceira posición agora, a ver se nos podemos acercar co dron para ver. Osada, non? O Vilagarcía, perdón. O Vilagarcía, sí señor. Boa remontada do club Vilagarcía. A ver se tamén somos capaces de ver a clasificación feminina. Sí. Nesa transición. Sacando distancia, sí. O esquí faise largo, Faise moi largo. O esquí está sendo unha proba tremendamente longa hoxe. E mañán teremos o famoso Ocean, non? En M. Que terán que facer todas estas postas cada persona individualmente. Mañán explicaremos un poquinho máis en que consiste ese Ocean en M, esa proba raíña, quizás aquí na praia, esa proba máis completa, polo menos, das probas de praia deste deporte. Iso será mañá a partir das 9:30, recorden, nesta mesma canle de YouTube da Fesga. Redúcese a ventaxa entre o Arteixo e o Sisca, que está acabando moi ben. Cando saen xa eses deportistas, ollo moi importante esta transición, na que o deportista do Club Sisca recorta a distancia. Sí. Agora veremos ese nado. Pois vaya presión, para... distancia. Madre mía, como entran os dous. Buf, como entrou o deportista do Sisca. Sí. Impresionante.
Anxo López, deportista Buah. do Sisca, que xa rebasa ao deportista do Club Salmento Arteixo, pero ollo, queda moita proba cando Anxo leva saen moito. en terceira posición. Está chegando Vila Posta García. hora de carreira para o No Vila era- García ou o Sasa? É o Sada, era o Sada, O Club sí. Sasa, sí, é o Club Sasa. Sí. Solo que aquí, Eh, desde aquí co sol. Desde aquí, veamos o... Sí, sí. Sí, Sada, pois o moi Club ben, Sada, moi bo terceira relevo. posición. E Anxo márchase. Sí. Sí, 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 sí. Anxo márchase. O, Pois, o deportista do salvar aí a roda, aguantar. pero... Ollo, un nadar largo, Sí, sí, sí. Moi largo. Ahora mesmo, Camarera tal e como está, moi longo. Ahora sí que chega en cuarta posición o Vila García. Cando xa van chegando os equipos femininos. Veremos a ver quen vai en primeira posición na categoría feminina. Sí. Niño, porque o Vila García ten a tiro tamén a Osada. Bueno, a tiro, non o ten moi lonxe, pode chegar, pode collelo. E agora, por certo, vamos a ver o duelo na categoría femenina. O Sisca chega agora, primeira posición, pero o Vila García está facendo tamén unha gran proba. Non hai unha grandísima ventaxa. Primeira posición para o Sisca, segunda para o Vila García, seguidos Sí, do seguidas Umia. moi de cerca polo Club Acuático Umia. Podio Terceira provisionar aí Sisca, Vila García, Umia, pero ollo, o Vila García ten moi boas nadadoras. Sí, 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 correcto. A verdade é que tense que sentir unha presión especial cando sabes que os coñecedes todos aí e sabes que detrás túa ven pois alguén especialista tamén, alguén que ten un ritmo moi forte e tal nesta proba que realmente pois ti non o vas ver porque tens que mirar para diante, tens que nadar, pero supoño que se sinte unha presión especial aí, cando sabes que dis, Aí teño ven- que darlle porque aí ven un transatlántico. Sí. Xa víamos nesa liña de bollas a Anxo López polo Sisca, collera dianteira. Este o CNS. CNS Colle esa Astra. onda ahora. E aí están. O podium provisional, Sisca e Salvar. En terceira posición iba o Salvamento Sada. Veremos agora o salir esa liña de bollas. E agora o Arteixo, cuarta posición. Arteixo femenina. E fíxate que o Vila García da categoría femenina xa colleu a Osada, Creo que era. Bueno, vaya ventaxa, que animalada aposta do Sisca, que espectacular. Esa posta de nado. Parece que xa baixou un pouquiño o vento, non moito. No, pero bueno, pero está un facendo. pouquiño baixou ese vento. Dicías que Anxo López, non? Sí. Está tamén progresando moitísimo este deportista, formado en categorías inferiores no Laracha. Ou non é? Espero que sí. É que se non acabouse. Colferai pedindo o... Sí, pola forma de nadar, sí. Sí. Pero se non, xa estaría Colferai pedindo como se di, o exilio, non? Como é? Folle de baixa. A acollida. Decir, pero... Porque hoxe está despistado cos compañeros de equipo, non pasa nada, É que sodes tantos que eso non é ni medio normal. Se fora der 5 ou 10, pero sodes moitísimos. O neopreno sí que é o de Anxo, eso teño claro, pero... Pero eso non ten que ver, eso pode ser. Sí. No, bueno, sacou unha instancia Nada, moi importante. Última prova aí do... Última posta do corredor, neste caso Kevin Pallas, polo Club Sisca. Por certo, que estou vendo en directo, creo que o Vila García remontou, terceira posición. Vamos a ver agora. Bueno, pois gañadores, posta, campeón galegos do relevo Ocean. Sisca. Xa se acerca aí o Club Salvamento Arteixo. Vai dar esa posta de relevo
A unha última aposta que sempre pode ser decisiva, verdad, Rubén? Unha aposta de carreira onde sempre vemos moitas sorpresas. Hoxe, eu creo que é pouco terreo para correr, non? Pouco espacio para correr. É como sempre. Sí, non estaba preguntándolle a Dani Vila. Sí, aquí xa perdemos un pouco as distancias de aquí arriba, Estamos aquí no palco. Aí vemos, medalla de prata para o Arteixo. E esa pelea de todo o fin de semana entre o Sisca e o Arteixo. A batalla neste caso na categoría xuvenil masculina gaña o Sisca. E, por certo, pois non, era o... E Osada, non? Osada, non remontou Vila García. Aguantou Osada. Mantendo posición dende esa posta de nado. Pois, noraboa para Osada, gran medalla de bronce. Non conseguiu remontar o Vila García. Vai a quedar cuarta posición tamén. E quedaría por chegar na categoría masculina, creo que o CNS. Vamos a ver ahora na categoría feminina. Que... Ese o... Vila García, Gabri, que fixo unha aposta... Vila García, unha aposta diferencial, abismal. Sí. Decíalo. Sí, saía 15 metros aproximadamente detrás da Deportista Club Sisca. Pero... Aposta moi boa. Escola do Vila García, xa comentábamos antes. Última aposta, vemos en pantalla para o club Natación Solmento Vila García. Campeonas galegas. Campeonas galegas deste relevo CEA, cando se acercan tamén as deportistas do Club Salmento Socorrismo Carballo. Sí, bueno, aí foi lonxe a buscar o relevo, Cuestións tamén de táctica. Aí foi lonxe. Levantar ben esas pernas nos últimos metros pola auga. E non sei se vamos a ter unha terceira medalla moi reñida ou ven algún equipo masculino aí. Vamos ver agora. Sí, parece que ven aí o CNS, non? Sí. Cas deportista femenina do Umia, sí. CNS vai quedar quinto na categoría masculina e Umia, pois... Terceira posición na categoría femenina. E quedarían por vir o Arteixo da categoría femenina que ven aí atrás. Moi ben tamén o CNS, mellorando moito nestas probas de praia. Os últimos anos. Nos decíamos quinta posición para o CNS. Terceira posición, imos ver agora. Medalla de bronce para as deportistas do Club Acuático Umia. Cruzan esa liña de meta e remata e pecha esta xornada de mañán de tarde, perdón. Estamos perdidísimos xa, Xornada de tarde de venres 28 de xuño. Podría decir tranquilamente ahora 4 de setembro. 4 de setembro, sí, no, pero rematan as deportistas do Club Salmento Arteixo. Sí. Última aposta. Moi ben tamén, son puntos, Son puntos. Hai que tirarse. Puntos que se suman. Eu sí que teño curiosidade, Gabri, de como está esta clasificación, Non teño ni idea. Non apostaría por nadie. Non, un pouco por volume, volume de xente, entendo que o Sisca e o Arteixo están seguramente aí pelexando, pero bueno, Vila García está facendo un gran campeonato tamén, está sumando moito en todas as categorías. O certo é que vamos a ver, Sí, pois última aposta para a deportista do Club Salmento Arteixo, última carreira. Cuarta aposta e cuarta deportista en finalizar este relevo CEAN. Xa decíamos puntos para a clasificación xeral. E agora vamos coa última proba. E vemos a Noa sorrinte sempre. A deportista do Umia. Esperando aí a confirmación tamén dos árbitros, os compañeros e compañeras do equipo arbitral. Vemos tamén os deportistas do Vila García. Xornada finalizada por hoxe. Non está nada mal, Non está nada mal para toda a tralla que levan en riba.
Estes deportistas que terán que facer todas as probas en un día e medio, Sí. 2 mañás e unha tarde, na que se farán en breves momentos a entrega de medallas, entrevista co alcalde de Dumbría, creemos que anda por aí xa. Sí. Queda o relevo junior aí nese menjunca de tablas de esquís, de material. Vamos a ver, vamos a disfrutar da última proba de hoxe, categoría junior, dicíamos, final directa, tanto mulleres como homes. Van a estar os Sisca masculino e femenino, Salvar masculino e femenino, Vila García masculino e femenino, Astrada masculino e femenino e Oumia masculino. Último relevo aquí, categoría femenina. Gabri, convendrás comigo, solamente pois certamente favoritas as deportistas do Sisca a priori, depois hai que facelo. E na categoría masculina o Salvar ten un relevo tremendo, vamos a ver tamén de que é capaz o Sisca, e por suposto como sempre o Vila García, co ordor de sempre. Vamos a ver unha proba moi interesante, unha proba na que a veces tamén determina moito o sorteo, non? Sorteo. Este ano en varias competicións tocou o esquí primeiro. Sí. Determina, home, non vou decir ao 100% como vai quedar a proba, pero moitísimo. Sí que determina a carreira, e tamén a posición na que che toque de saída. Recordamos que se invirten as posicións, se tes a calle 1, empezando polo lado esquerdo, a táboa terá que empezar por aí, o esquí terá que empezar no lado contrario, na pista 1, pero empezando polo lado dereito, para invertir a posición e que sea xustos para todos os competidores. E xa arranca este Ocen, fíxate aí o Sisca, xa masculino e o Arteixo mandando, desde o primeiro momento, fíxate. Fíxate xa como arrancan, con que potencia, como se fixeran a primeira proba, como se foran as 10 da mañá e empezaran, Benditos 15 anos, 16, Colfe. Mi madriña querida. Despois de todo un día de competición, despois de un día de campeonato galego. Bueno, veo que veo o xefe. Vamos a preguntarlle unha cousa, que al preguntarlle sempre preguntamos cousas técnicas, pero vamos preguntarlle por un tal Samuel e un tal Noa, que eu vin correr a eses dous. Donde saíron? Do Club Sisca, creo que está. Do Club Sisca, non? Son de Carballo, non? Son de Carballo. Véselle ben que son de Carballo. Sí. Véselle ben. E logo, desde cando corre a xente na casa Quintela? Desde cando corre tanto? Pois case de toda a vida. Sí? Xente moi rápida sempre. Ti tamén? Sí, en Carballo. Xa fai tempo deso, A veces fai falta correr. Bueno, canal borrado de YouTube xa. Canal borrado. Que vai todo sobre hora hoxe, non? Mais ou menos, todo bastante ben. Sí, vamos bastante ben dentro do tempo. Bueno, a mellor quizá con 15 minutiños de retraso, pero nada, en breve xa vamos a empezar ca entrega de medallas desta xornada. E mañán ás 9:30 empezamos por Ocean en M. Sí, señor. Vamos a ver se deixamos as bollas colocadas xa e todo listo, preparado. Oxe, sí? As bollas? Sí. Bueno, a proba de Ocean en M, en teoría, ollo que aí con ese xiro, teoría un poquinho máis larga, non? Sí, o Ocean M leva entre 15 e 20 minutos facela. É certo que se faixe entre que entran, saen, volven a entrar os giros esos en M, levalle un poquinho máis de tempo e a distancia real ao final acaba sendo maior que un Ocean normal. Pois iso será mañá, pola tarde teremos os alevíns, aí temos previsión sobre todo de pasarlo moi ben, non? Sí, aí o objetivo é divertirse, disfrutar da praia, disfrutar do mar e que o pasen ben. Bueno, Queco, xa que temos esa estirpe aí de corredores, só nos falta verte a ti un pouco nos máster. Tampouco... Ese chiste sí que estuvo ben. Ese estuvo ben. Bo chiste, sí, xa.
Bueno, bueno, por certo, mandando o Arteixo, categoría masculina. Moi seguido polo Sisca, que lle colle... E iso que o Arteixo vai un pelín diante, non? Vai un pelín colocado... Ao final, cada deportista ten a súa costumbre, a súa técnica, cada adestrador, ao final, inculca... Sí? Sí, eu creo que os seus trucos, a súa maxia aos seus deportistas. Pero bueno, eso, moi seguido de cerca por Hugo Martínez do Club Sisca. Moi bo relevo, sacaron unha distancia espectacular, Agora tamén se pon de rodillas Samuel Hipólito. Hipólito, non? Sí. Que calidade ten tamén, que calidade. E ahora tumbouse Hugo. Sí. Sí, curioso iso, non? Que se tumbara agora, igual non debe ter boas sensacións Hugo hoxe. Son moitas probas. Sí, é unha carga. paliza. É unha paliza durísima. Vamos ver esa transición. Dous deportistas que prometen moito, dous deportistas que seguramente os poderemos ver en vindeiros anos o Goya na selección galega. Ou este ano xa. Pero este ano xa decía antes, non? Teñen algúns absolutos aínda que queren dar guerra, non? Sí. Pois hai o relevista do Club Salvamento Arteixo. Javier, non? Bueno, con esa cadencia. Seguido polo deportista do Club Sisca. O Arteixo escapase e ahora ven o Vila García en terceira posición. Son agora os dos club de Vila García. Cuarto Umia. Iago Vicente, que vai entregar ese relevo ao seu compañeiro da Vila García do esquí. Mateo do Umia e agora veñen as primeiras mozas, non? Sí. Creo que era tamén o Arteixo. Primeira equipo de Arteixo. Vila García e Sisca. Segunda Vila García, terceira Club Sisca. Sí, tamén un puño, fíxate, este é a súa bola xa, Xa. Vaya relevazo, decíamos antes, O Arteixo ten moi bo relevo de esta proba en categoría junior masculina. Tamén ollo nese campeonato de España, porque teñen un relevo xeitoso, Sí, que como contábamos era o mes que ven, van ser todas as categorías en Castellón, na localidade da Comunidade Valenciana, que albergarán este campeonato dende o día 10 ata o 22 de xullo. 12 creo que empeza, 12 ou 21. 12 ou 21. Os pequenos, despois os... Eu tiña en mente o meu viaxe xa. Ti marchas o 10 xa? O 10, sí. Madre mía, pero ti ainda compites o 19. Sí, pero hai que ir cos pequeniños. Hai que ir cos pequenos, animalos ali. Que ben vivides algúns, así que todo. A verdad que sí, eu non me vou queixar. Dende o día 10 ata o día 23. Fora da casa. Ata o 22, sí. E tú non hai que di? Ben, vaite. Creo que ainda non yo dixo. Vale, pois... Menos mal que non lo estás escoitando ahora, verdad, Dina? Non me estás... Non sei, eu creo que... Non sei. Eu creo que sí, mandou unha mensaxe antes. Sí, pero nada, xa vemos aí ese deportista. Todo ben, di ela, non? Estamos facendo ben. Sí, eu creo que sí. Pois ya está. Si non lo di ela, eu fagolle caso. Pero bueno, que lle vai decir unha nai ao fillo? Home, a veces hai que tamén dar un pouco de leña, sí, non? Sí, claro. Pero sí, xa vemos a ese deportista do Cruzamento Arteixo collendo aínda máis ventaxa para deixarlle unha boa ventaxa ao seu compañeiro, ao seu relevista, o seu nadador deste relevo Ocean Junior. Seguido agora aparece en plano tamén o deportista do Club Sisca. En terceira posición víamos que viña antes o Vila García. Sí. Vila García pasaba terceiro a esa transición. E o Umia cuarto, creo que están consolidando esa posición, sí. Creo que está consolidando con bastante ventaxa agora, vamos ver. E vamos ver tamén como vai a categoría femenina. Queda moitísimo, porque fixadevos o largo que se fai esta proba de esquí, esta parte do esquí. Sí. Aí vemos ao fondo este maravilloso pobo de Ézaro. Pobo tranquilo en inverno, no verán, polo que nos din, pois... Non tanto. Un poquinho máis agitado todo, pero tamén ven un pouco de alegría de vez en cando, non? Sí, seguramente. Un pouco de
Mañá imos poñer a Mencho aquí a falar. Sí, Mencho eu creo que se merece unha entrevista polo menos a nosa compañeira de realización. É a jefa aquí, Sí. Vostedes tamén as imaxes, os cambios de cámara e todo dependen sempre de Mencho, que o fai, mira, xa está mirando para outro lado, fai no xa de memoria. Espectacular. Traballazo. Aí vemos esa imaxe, pues, dicíamos, con este pobo tan bonito de fondo. Sacou unha ventaxa moi importante, sí. Moito vai ter que correr Sí. o deportista do Club Sisca no nado para alcanzar o relevista do Salvar. Non sei quen nadará polo Salvar. Non sei, pero como di outro ahora mismo, prácticamente dá un pouco igual, porque sacou unha ventaxa de máis de 100 metros. Sí. Fíxate. Vemos Fisterra ao fondo. Con esa vista sai xa o relevista do cruzamento Arteixo. Unha boa transición. Irá de chocar o seu compañeiro do cruzamento Arteixo, o nadador Aritz Míguez, deportista que xa estuvo nos campeonatos de España de inverno, deportista moi completo, piscina, praia. E aínda non chegaron o segundo e o terceiro clasificado nesta clasificación provisional. Salvar Sisca Vila García. Sal agora o deportista do Club Sisca. Rápidamente entregar o relevo Samuel Quintela, creo que é. Sí, e vaya relevazo do Vila García tamén, vaya remontada, espectacular. Entrega o testigo ao último relevista do Club Salvamento Vila García. Sí, pues oye, porque o Vila García vai intentar por todas as maneiras acercarse o máximo posible ao Sisca. E xa está facendo, Rubén. Sí. Cada metro que gaña, cada metro que gaña. Ahora ven o Umi a cuarta posición. E ven tamén agora mesmo a primeiro equipo feminino. E o Arteixo. Equipo femenino Salvamento Arteixo. E ollo que vai estar moi disputada a última. Sí. As últimas dúas medallas, prata e bronce. Sí, o Sisca e Vila García. Sisca e Vila García. Grandes nadadoras nos dous relevos. Veña, rápido esas deportistas na transición. Entrada auga moi importante. Adiante as relevistas. Andrea Goimil polo Sisca. Sí, pues Andrea está bastante fresca hoxe, ¿no? Sí. Fixe demasiadas probas. Vamos a ver, pero que xa está collendo, veremos. Vila García sempre ten boas nadadoras tamén. Sí, sen dúbida. Non vai ser nada fácil. No. Esa intención do Sisca. Sen neopreno a nadadora do Sisca. É que veu iso longuísimo a parte de nado. Sí, moito. Cando xa vemos o deportista do Sisca doblar esa última bolla. Do Arteixo. ¿No? Dis a primeira, sí. Sisca. Non estaba vendo en directo. Sí, a primeira. Que leva prácticamente o grupo de 9 bollas de ventaxa. O deportista do Arteixo. Moita ventaxa este deportista. Cando vemos aí este mar inmenso, este mar fermoso do concello de Dumbría. Pois vai a relevazo ten o Salvar. Vai a carta de presentación tamén para os campeonatos de España. Sí. Vai a carta de presentación do equipo de Arteixo con este relevo masculino. Por certo, vamos a ver se nos comentastes algo máis, que creemos que sí. Dendella Darous, ahora o Villa un día a tope. Dale Hugo, vamos chicos. Vamos Anxo.
Pois, por certo, moitas gracias a toda a xente que está seguindo esta retransmisión que é en directo durante todo o día de hoxe, mañá tamén, e pasado, por suposto. Vamos a ver a pelea pola segunda posición, Sí. Non sei se o Bodrón pode acercarse un poquinho, vemos que clarísima vitória do Arteixo, pero vamos a ver se podemos enfocar esa pelea pola segunda posición. Deportista do Arteixo que lle vai dar o relevo ao cuarto relevista, o relevista Sí, pero quero ver a pelea pola segunda posición. corredor. A ver esa segunda posición que non sei, está difícil. Sisca Vila García, claro, pero Sí. pero Cando xa arranca ese deportista do Club Salmento Arteixo, tremenda aposta unha do transición, tremenda sí. aposta do Vila García, moi boa aposta. Sí. E ollo, moi empatados Sisca e Vila García. Uf. Vaise decidir toda na carreira. Toca o Sisca. Toca ahora o Vila García. En mixera ventaxa o Sisca, así é difícil que se lle escape. Pernas arriba. Si era Mesejo este, non? Sí. A Mesejo corre moito, pero moi bo traballo Vila García, moi boa medalla de bronce, prata para o Sisca. Sí, señor, moi ben pelexado. Relevazo espectacular. Faltan as rapazas. Sí. Que tamén se acercou a cousa moitísimo, Gabri. Vai estar moi disputada. Fíxate, Este podium. sí, despois de 1 kilómetro e pico, case 2 de esquí, de táboa, te fíxase que se decide todo aquí, que se acerca moitísimo hasta, mira, vemos a deportista do Vila García en primeira posición, ven o deportista do Umia en cuarta masculino, e a pelea pola prata, aquí vemos xusto en primeira liña ahora o Sisca e o Arteixo. Pois tremendo aposta tamén outra vez, unha vez máis, do Vila García, tremenda aposta do Vila García na categoría femenina, que é moi difícil que se lle escape ouro, porque leva unha ventaxa de 3-4 corpos, e ven o Umia polo medio, o Umia masculino, decíamos, vai a quedar cuarto. É moi preto esas dúas deportistas, Sisca e Salvar, Salvamento Arteixo. Vai a relevos de nado do Vila García, tanto masculino como femenino, espectacular. Sí, señor. Decíamos que era Andrea Gomil, ¿no? Sí. Goimil, Dios mío, que me mata o pai, Gomil. Qué manía de decir Gomil. Lixeiramente adiantada, pero case nada, Rubén. Isto vai se decidir na carreira, en esa última aposta. Está Paula A Bolosisca. deportista do Sisca espera un pouquiño máis adiante. Sí. Cado Salvar. Choque e cambio de relevo, cambio de posta. Arriba as dúas rapazas. Sí, ten ventaxa o Sisca. Umia en cuarta posición masculina. E ollo, vaise decidir agora mesmo. Vemos nesta cámara Sisca Salvar. Sí, señor, pero pelexadísimo, victoria para o Vila García, femenino. Prata, Sisca, bronce, Salvar. Umia cuarto masculino chegaron agora. Bueno, pois tremendo o nivel que houbo neste relevo, espectacular, Gabri. Pouco menos queda hoxe, que por suposto dar as medallas, falar co alcalde de Dumbría, que andará por aí, témolo controlado. Témolo aí baixas, Gabri. Sí. Pois veña, Mentras baixas, vamos a facer un poquinho de recopilación deste día, do que foi este día, e vemos esas imaxes, esas últimas imaxes da xornada. Vimos hoxe, disfrutamos das probas, ahora mesmo. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir
e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta. Porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta. Porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Bueno, tal y como decíamos antes, estamos aquí antes de rematar este campeonato co alcalde de Uría, con Raúl González. Raúl, boas tardes, que tal? Estás disfrutando disto? Como estás vendo? Bueno, un día estupendo, ahora pola tarde, pola mañán un pouco coberto, pois unha playa sensacional e unha competición fantástica, que máis podemos pedir? Sí, decíamos antes, lo hemos todo dicindo, agradecendo ao Concello de Umbría sempre que nos brinda este espacio increíble que é a praia de Ézaro, e que nos dá a posibilidade de facer aquí o noso deporte, o salvamento. Bueno, como valorades un pouquiño todo este movimento, todo este fin de semana, toda esta xente que decíamos antes, casi 500 deportistas que vai haber aquí no Ézaro? Que valoración facedes tamén un pouco desde o Concello? Hombre, xa levamos bastantes anos aquí organizando isto, colaborando na organización, porque é importante tanto no aspecto deportivo, pero sobre todo no aspecto económico, non só para Dumbría, non só para Ézaro, sino para Besbarra, Cee, Corcubión, Fisterra, pois beneficiense de toda esta cantidad de xente que está aquí, porque mover 400, 500 personas como hai aquí, bueno, hostelería, tanto a hostelería como os restaurantes, restauración e todo eso, pois agradecen que haxe este movimento de xente, está claro. Por suposto, decíamos 400 rapaces, máis pais, máis nais, etcétera, etcétera. Raúl, os que coñecemos este lugar estamos enamorados del, pero que dirías a toda a xente que nos está vendo, que nos está seguindo, por que hai que vir a Dumbría, por que hai que vir hasta Ézaro ou hasta calquera outra parte deste concello este verán? Bueno, hai que vir ao Ézaro porque temos todo, temos playa, temos cascada, temos río, temos afortunadamente, a ver se empeza agora o verán, entonces, pois, que máis podemos pedir? Isto é un paraíso. Iso é, non hai mellor forma de dicilo que o que paraíso Ézaro. Dumbría é un concello maravilloso. Raúl, moitísimas gracias unha vez máis. Esperamos seguir facendo moitas competicións, moitos campeonatos aquí, moitas gracias por contar co vos apoio. Deixámoste que sei que tens que entregar as medallas. Hai bastantes que entregar aínda, temos as de todo o día. E nada, moitísimas gracias por todo. Gracias a vos. Bueno, pois deixamos a Gabri, deixamos contigo, seguimos neste campeonato. Non nos deixes porque vamos coa entrega de medallas. Hasta ahora.
temos a Raúl González, alcalde de Dumbría, entrevistado polo gran Rubén Monteagudo, comentarista e speaker durante toda esta xornada de venres e durante todo o fin de semana. Vemos aí ese paisaxe do Ézaro, do que en tanto nos falou. Agora o alcalde don Raúl González. Imos dar paso dentro duns minutos, duns instantes, a entrega de medallas, do que xa sabemos unha persoa que as entregará, será Raúl González, alcalde de Dumbría. Dentro duns instantes, entrega de medallas nesta localidade do Ézaro, concello de Dumbría. Imos a publicidade e volvemos coa entrega de medallas. Ata agora. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Volvemos xa con esta entrega de medallas. Imos ca proba nadar surf, juvenil, femenino e masculino. Teño por aquí, espera que teño. A ver, que temos 50.000 papéis. Dame un segundo. Temos esa primeira entrega de medallas. Vale, xa ahora xa temos os resultados, Gabri. Tes móvil por aí?
Tamén cho espazo. Falta o Ocean. Aquí vamos, como di outro, moi en directo, Sí. Pero eso é bonito, non? É bonito, sí. Eso é bonito. O directo. Non pasa nada. Vamos a la primeira proba da mañá. Decíamos nadar surf. A victoria foi para Naira Abalo do Vila García, prata Begoña Martínez do Sapo e bronce Irene González do Vila García. Na categoría masculina xuvenil Anxo Tourís, ouro Álvaro Lavandeira, plata e Mario Chacón bronce, Vila García, Sisca e Salvar. Entregaron as medallas Raúl González, alcalde de Dumbría, Iván Pequeño, concelleiro de Deportes, e David Carreira, concelleiro de Protección Civil. Imos ir agora ca proba nadar surf junior feminino e masculino. Chamada dos deportistas ao podium a recoller as súas medallas. Temos aí xa as deportistas junior feminina. En primeiro lugar quedou Laura Touceda do Cruzamento Vila García, en segunda posición Irene García do Cruzamento Vila García, e medalla de bronce e polo tanto terceira galega Joana Fernández do Cruzamento Arteixo. E xa vemos aí subindo tamén os deportistas masculinos, que en primeira posición quedou o gran Iago Vicente Ferreira do Cruzamento Vila García, xunto con Pedro Costa, de subcampeón galego do Cruzamento Vila García, os que decíamos os dous de sempre, e Anxo López do Cruzamento Sisca en terceira posición. Vémolos aí. O alcalde e o concelleiro de Deportes, que llaman aos premiados, os medallistas. Foto de equipo, foto de podium para pasar a carreira con táboa. Aplausos, aplausos a eses deportistas do nadar surf junior femenino e masculino. E imos pasar agora a carreira con táboa xuvenil femenina e masculina. Chamamento dos e das deportistas que se vayan aproximando a ese podium. Podium galego que non é menos. Estamos no campeonato galego xuvenil e junior neste venres 28 de xuño. Continuará a sesión mañá pola mañá. Decíamos ás 9:30 comezo de competición desa segunda xornada. Solo será de mañá o campeonato xuvenil e junior. Vemos xa subidas as rapazas xuveniles femininas nesta carreira con táboa. En terceira posición Lidia Aboi do Club Acuático Umia. En segunda posición a subcampeona galega Begoña Martínez do Cruzamento Acuático Pontevedra. Medalla de ouro en primeira posición Sara Puñal Pereiro do Cruzamento e Socorrismo Carballo. Neste podium de carreira con táboa tamén temos os rapaces xuveniles masculinos. Vemos en terceira posición a Mario Chacón Álvarez do Cruzamento Arteixo. Segunda posición para Antón López Calvar do Club Acuático Pontevedra. En primeira posición ouro e campeón galego de carreira con táboa xuvenil masculina Brais Pensado Alberti do Club Salmento e Socorrismo Carballo. Pasamos agora a categoría superior, a categoría junior. Xa están subindo aí as deportistas junior femininas nesta categoría. A terceira posición iba para Vila García por parte de Irene García.
En segunda posición iba para Arteixo Ariadna García Fernández, subcampeona galega. Campeona galega Paula Ferradas Payas, a Carballesa, que consigue ser campeona galega en carrera con táboa de salvamento junior femenina. Saúdos aí cos rapaces junior masculinos que suben ahora ao podio. Non son outros que Anxo López Rey na terceira posición do Club Salvamento Socorrismo Carballo. En todo alto e no segundo chanzo Javier Hernández e Rodrigo Rodríguez do Club Salvamento Arteixo. Segunda posición para Rodrigo e primeira para Javier. Ollo doblete aí nese podio masculino. E 3 deportistas do Salvar, 2 do Xisca e 1 do Vila García neste último podio de carreira con táboa. Aí están os representantes juniors recollendo as súas medallas. Pasamos agora a salvamento con tubo de rescate xuvenil, feminina e masculina. Proba que se efectuou en final directa esta mañá de venres 28 de xuño. Suben ahora, aparecen aí as deportistas do Club Salvamento Vila García porque quedaron campeonas galegas xuveniles. Noemí Espada, Irene González, Naira Valo e Carla Costa. En segunda posición, Julio Varela, Raquel Suárez, Sara Puñal e Uxía Pérez do Club Salvamento Socorrismo Carballo. En la terceira posición deste salvamento con tubo de rescate, Alba Viña, Jimena Rodríguez, Zaroa Feas e Necanezas do Club Salvamento Arteixo. Recordamos, entregan as medallas Raúl González, alcalde de Dumbría, Iván Pequeño, concelleiro de Deportes, e David Carreira, concelleiro da Protección Civil de tamén Concello de Dumbría. Reciben as súas medallas as deportistas e os deportistas xuveniles para pasar agora a categoría xuvenil masculina. Nesta categoría tamén na proba salvamento con tubo de rescate xuvenil masculina. Na primeira posición Andrés Carballeda, Nicolás Baño, Brais Martínez e Iker Gómez alcanzaban a primeira posición do Club Salvamento A Estrada. En segunda posición medalla de prata para Josh Cascón, Damián Laje, Anxo Tourís e Xoel Castro do Club Salvamento Vila García. E terceira posición bronce deste salvamento con tubo de rescate xuvenil masculino o Club Salvamento Socorrismo Carballo, como integrantes Brais Pensado, Álvaro Lavandeira, David Lema e Joel García. Suben a recoller as súas medallas os deportistas xuveniles masculinos. Xesto deportivo, dámonos as mans uns con outros os deportistas que se saúdan, danse os parabéns. Xa vemos aí as autoridades, alcalde e concelleiros entregar as medallas aos deportistas de, recordamos, a Estrada en primeira posición, Salvamento Vila García en segunda posición e Club Salvamento Xisca en terceira posición. Foto de podio, foto de equipos para pasar agora a salvamento con tubo de rescate junior, femenina e masculina. Saltamos a categoría máis alta deste campeonato. Recollerán primeiro as medallas as deportistas
Juveniles femininas. Junior femininas, perdonade. Que estarán o cruzamento Sisca, o Vilagarcía e a Estrada, agardando o seu chamamento. As deportistas nesta praia do Ézaro, concello de Dumbría. Lugar fermosísimo, vemos aí ao fondo o faro das Illas Lobeira, a esquerda o faro Fisterra, a dereita o faro Fisterra, a esquerda temos Muros, e suben xa as deportistas do cruzamento natación a Estrada, que non son outras que Irene Cabanas, Alexia Carvajal, Arantxa Santas e Uxía Tubío, que acadaron a terceira posición. Na segunda posición xa temos aí en imaxe a Aroa Castro, Irene García e Catalina Area e Laura Touceda do cruzamento Vilagarcía, e campioas galegas e polo tanto medalla de ouro as deportistas de Carballo do Club Sisca, Paula Amado, Andrea Goimil, Pablo Ferradas e Andrea Eiris. Suben ao podium estas deportistas. Deportistas que recollen a súa medalla como campeonas, subcampeoas e terceiras galegas, para así pasar aos deportistas xa masculinos. Deportistas masculinos do Salamento con tubo de rescate. Tamén foi final directa. Chamamento agora para os rapaces do cruzamento Vilagarcía, para o Club Salvar e para o Club Sisca. Parece que hai problemas aí nesa entrega de medallas. Estaban acertados o cruzamento Vilagarcía nese segundo chanzo. Terceira posición para o cruzamento Arteixo con Pablo Lema, Rodrigo Rodríguez, Nicolás Rodríguez e Martín Mañana. Segunda posición, como decíamos, os de Vilagarcía, Arturo Ande, Pedro Costa, Iago Vicente e Hugo González. Xa aparecen en imaxe dando a man os seus competidores, contrincantes: Hugo Martínez, Anxo López, Pedro Mesejo e Jaime Reino do cruzamento Socorrismo Carballo, que chegan en primeira posición e polo tanto campións galegos desta proba, salvamento con tubo de rescate. Entrega medalla aos do Salvar, alcalde Raúl González, Iván Pequeño, os deportistas do Sisca, Concello de Deportes, e xa entregadas ao Vilagarcía, o concelleiro de Protección Civil, David Carreira. Bueno, queda rematada outra proba. Imos ir agora co rescate con táboa. Tamén final directa. Chamamento xa para os deportistas. Soben xa as deportistas juveniles femininas, dúas integrantes en cada relevo do rescate con táboa, que non son outras que en terceira posición Lucía Añón e Iria Barreiro do cruzamento acuático Laracha, Raquel Suárez e Sara Puñal do cruzamento Socorrismo Carballo en segunda posición, e Noemí Espada e Irene González do cruzamento Vilagarcía,
obteñen a primeira posición, medalla de ouro, polo tanto, campeoas galegas deste carreira con táboa. Primeira entrega de medallas da carreira de rescate con carreira con táboa. Vimos agora cos juveniles masculinos. Álvaro Lavandeira Amado e Brais Pensado, que conseguían a primeira posición no cruzamento de Socorrismo Carballo. Campións galegos, os do Sisca, os de Carballo. En segunda posición, Nuno Lorenzo e Diego Pena, do cruzamento Sada. En terceira posición, Juan Martín Rodríguez da Fuente, o seu compañeiro Luis Negreira Mariño, do cruzamento acuático Laracha Sal. Os laracheses conseguían a terceira posición nesta proba de rescate con carreira con táboa juvenil masculino. Deportista xa recollendo a súa medalla. Foto no podium. Deportividade ante todo. Este deporte é así. Agora imos paso de categoría, categoría superior, categoría junior feminina. Final directa. Chamada xa para as deportistas que aparecen por aí. A deportista do cruzamento e Socorrismo Carballo, Paula Ferradas e Andrea Goimil, que conseguían a terceira posición. Na segunda posición, Irene García e Laura Touceda, compañeras do cruzamento Vila García, subcampeoas galegas. E arriba de todo, na cúspide, están as deportistas de Arteixo, do Club Salvar, que se facían co ouro, e campeoas galegas deste rescate con táboa junior feminino. Recordamos puntuación dos tres primeiros. A primeira posición consegue 20 puntos, a segunda posición 18 e a terceira 16 puntos necesarios para a clasificación xeral, que a ver se poderemos ter hoxe, senón mañán, a primeira hora. Comentarémola cando xa están aparecendo os deportistas junior masculino. Arriba eses deportistas, arriba polas medallas. En terceira posición, Iago Vicente Ferreira e Pedro Costa, do cruzamento Vila García. Subcampións galegos de rescate con táboa, Samuel Hipólito e Javier Hernández, do Club Salvamento Arteixo Salvar. En primeira posición, Hugo Martínez Suárez e Anxo López Rey. Arriba de todo do podium, campións galegos do rescate con táboa na máxima categoría que temos neste campeonato. Imos pasar agora ás probas da tarde. Comenzamos esta tarde de sol co sprint individual, este sprint que tuvo moita competencia, moi reñido, tuvemos que mirar en todas as series. O equipo arbitral tuvo que ollar esa foto finish, o vídeo final, no que en breves aparecerán as gañadoras e os gañadores desta proba sprint individual juvenil femenina, do que pasaban 3 deportistas de cada 3 series a final A e 3 deportistas a final B. Aquí vamos a ver as primeiras 3 deportistas da final A. Chamada xa para a terceira posición, que conseguía outra, non outra que Lidia Boi Agrasar, do Club Acuático Umia, deportista do 2008.
E subían ao alto do podium, primeiras e segundas, deportistas do 2009, que veremos en breve. A ver que aparezan en imaxes. As deportistas parece que hai por megafonía cambio de plans. Parece que pasamos ao relevo sprint. Veremos quen se aproxima a ese podium. Ese podium que non é outro que o de campeonato galego. Chamamento para o relevo sprint juvenil feminino. Xa vemos aí en imaxe, levántanse, érguense os deportistas do cruzamento Vila García, que quedaban en segunda posición, Naira Mariña, Noemí e Irene. En terceira posición teríamos o Salvamento e Socorrismo Carballo, medalla de bronce para Carballo, Lidia Boi, Zolia Cabarcos, María Cancelo e Noa Piñeiro. No, minto, terceira posición para o Club Acuático Umia. Perdonade a equivocación. Club Acuático Umia en terceira posición. Lidia Boi, Zoila Cabarcos, María Cancelo e Noa Piñeiro. En primeira posición e campeoas galegas recibindo a medalla do Concello de Deportes Iván Pequeño, o Club Salvamento Arteixo, con Laura Pose, Clara Rabuñal, Ariana Riobo e Alba Viña Esmorís. Foto das deportistas cando xa chaman aos masculinos, deportistas masculinos a recoller a súa medalla de relevo sprint juvenil feminino, masculino, juvenil masculino. Alá suben os deportistas do cruzamento Arteixo, Diego Balsa, Xoan Méndez, Samuel Dosil e Brais García. En segunda posición xa temos aí o Club Natación Salvamento A Estrada, Andrés Carballeda, Xavier Casal, Iker Gómez e Roy Loureiro. Achéganse agora os da primeira posición. Deportistas da primeira posición, que non son outro que os carballeses, Noa Quintela, Brais Pensado, Kevin Payas e Álvaro Lavandeira. Deportistas do cruzamento Socorrismo Carballo que consiguen ser campeóns galegos neste relevo sprint. Entregan as medallas, recordamos, alcalde de Dumbría, Raúl González, Iván Pequeño, concelleiro de Deportes de Dumbría, e David Carreira, o que está entregando as medallas aos terceiros clasificados, concelleiro de Protección Civil. Iremos agora ca categoría junior, se non sofren cambios como antes. Arriba nese podium, esperando o seu chamamento. En principio, as deportistas do relevo sprint feminino. Esperamos ese chamamento para subir o podium do campeonato galego.
Xuvenil e Junior, que se celebrou ao largo desta xornada e metade da xornada de sábado. Rematará mañán ás 3 menos cuarto. E aí chaman as xa os deportistas do efectivamente relevo sprint junior feminina e masculina, neste caso as femininas. O cruzamento Arteixo acércase ao terceiro chance porque quedaron terceiras galegas, medalla de bronce. Laura Verdes, Uxía Regueira, Sara Fernández e Joana Fernández conseguen ser 16 puntos para o equipo de Arteixo. En segunda posición, Xulia Alcalde, Catalina Area, Laura Touceda e Irene García, do cruzamento Vila García. En primeira posición, ao igual que nos rapaces xuveniles, Paula Amado, Andrea Lamas, Paula Ferradás e Andrea Goimil, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Sisca. Entregan medallas ás autoridades locais, autoridades do Concello, concelleiros e alcalde. Foto das deportistas dos tres equipos. Salvar Viga García e Sisca no máis alto para deixar pasar os junior masculinos. Relevo sprint junior masculino, final directa que tuvemos nesta primeira hora da tarde. Comezamos ás 3:30. En primeira posición, o Club Salvamento Arteixo, con Nicolás Rodríguez, Joel Riobó, Martín Mañana e Nicolás Blanco. Campeón galegos os rapaces de Arteixo. En segunda posición xa se acercan Pedro Mesejo, Jaime Reino, Anxo López e Samuel Quintela, do cruzamento Socorrismo Carballo. En terceira posición, Salvamento Vila García, Arturo Ande, Pedro Costa, Iago Vicente e Hugo González, que recollen esas medallas. Os dous equipos do norte, Sisca Arteixo, un do sur, Vila García. Entrega de medallas. Raúl González, Iván Piñeiro e David Carreira, alcalde, concelleiro de Deportes e concelleiro de Protección Civil, respectivamente. Ouro, prata e bronce. Pasamos agora a primeira segunda proba individual despois do sprint, carreira con esquí, segunda proba individual da tarde. Soben as tres deportistas os chanzos correspondentes. En terceira posición vemos a gran Lidia Boy do Club Acuático Umia. En segunda posición, Catalina Area do cruzamento Vila García. En primeira posición, a deportista do cruzamento acuático Pontevedra, Begoña Martínez Crespo. Chamamento tamén aos deportistas masculinos. En terceira posición, que pasou aí? Manda máis aos deportistas. A ver, que pasou aí? Como solucionamos? Pois no, claramente repasamos terceira posición para esquí, en esquí para Lidia Boy do Club Acuático Omia. En chicos, Santiago Miguel do cruzamento Arteixo. En segunda posición de carrera de esquí salvamento xuvenil feminina, Catalina Area do cruzamento Vila García e Brais Pensado no cruzamento Socorrismo Carballo. E os campións galegos desta proba de esquí individual non son outros
que os dous grandes Mario Chacón Álvarez e Begoña Martínez Crespo do Club Salvamento Arteixo e do Club Salvamento Pontevedra. Pasamos agora a carreira con esquí salvamento junior masculina e junior feminina. Sara Fernández do Club Salvamento Arteixo quedou en terceira posición. Masculino subirá agora Tomás Beira do Club Salvamento Sada a terceira posición. En segunda, subcampeona galega Laura Toucera do Club Salvamento Vila García e tamén Samuel Hipólito, subcampeón galego desta carreira con esquí do Club Salvamento Salvar. Campeóns galegos e campioa. Xa suben aí o campeón e campioa galegos desta proba carreira con esquí. Xa os víamos esta tarde. Javier Hernández do Club Salvamento Arteixo e Amaya Vidal Castro do Club Salvamento Sisca. Deportistas campeón e campioa galega. Iremos agora ca seguinte medalla, cambiamos de proba. Imos agora con relevo Ocean xuvenil feminino. Neste relevo, última proba da tarde para os xuveniles. Lidia Aboia Grasar, María Cancelo Monteagudo, Emma Cancelo Monteagudo e Noa Piñeiro Garabán do Club Acuático Umia. Subían a terceira posición. Segunda posición para o Club Salvamento Socorrismo Carballo con Aroa Sequeiro, Sara Puñal, María Puga e Uxía Pérez. Son campeóns galegas. E xa vemos aí saudando as deportistas do Vila García. Non son outras que xa as coñecidas Naira Valo, Mariña Cores, Noemí Espada e Irene González, que recollían eses 20 puntos para o Club do Sur desta comunidade autónoma Sur de Galicia. Esperando agora o turno dos fotógrafos para facerlle un recordo deste relevo Ocean xuvenil feminino deste podium. E aparecerán agora en imaxe os deportistas xuveniles masculinos que se distribúen as medallas entre os Sisca, Salvar e Sasa. Suben aí a terceira posición os deportistas de Club Salvamento Sada, Iago Calvete, Nuno Lorenzo, Diego Pena e Miguel Salorio. Terceira posición para eles, medalla de bronce. En segunda posición, Diego Balsa, Mario Chacón, José García e Bras García do Club Salvamento Arteixo. 18 puntos para o de Arteixo. Elevan 20 puntiños os deportistas do Club Salvamento Socorrismo Carballo, Kevin Payas, Brais Pensado, Álvaro Lavandeira e David Lema Costa. Deportistas carballeses que levan o ouro hoxe para Carballo. Xa nos comentaban que tiñan hoxe festa por ali, non creo que aproveiten ou non deberían, pero de alguna forma habrá que celebrar esta medalla xuvenil masculina do relevo Ocean. O que pasaremos agora a categoría junior. Subirán ahora as deportistas femininas.
Foi tamén final directa, non houve clasificatorias, saíron a todo que daban estas deportistas que vemos agora en imaxe, deportistas do cruzamento Arteixo, Ariadna García, Antía Francos e Joana Fernández, xunto con Laura Verdes, conseguían a terceira posición deste relevo Ocean Junior feminino. Segunda posición para as carballesas, Paula Amado, Andrea Goimil, Paula Ferradas e Andrea Iris, subcampeonas galegas, campeonas galegas en primeira posición, Carla Costa, Irene García, Catalina Area e Laura Touceda, as xa coñecidas do cruzamento Vila García, levan eses 20 puntos para a clasificatoria xeral. Que irá, como dicimos, para Vila García, ese ouro. Foto aí, foto de familia, para deixar paso ao junior masculino. En primeira posición tiñamos os deportistas do cruzamento Arteixo, Samuel Hipólito, Javier Hernández, Joel Riobó, Aritz Míguez subirán agora a pola primeirísima posición, primeira medalla de ouro que se irá para Arteixo. Segunda posición para o Deportivo do Sisca, Pedro Mesejo, Anxo López, Hugo Martínez e Samuel Quintela, que levarán o subcampeonato galego do relevo Ocean Junior masculino para Carballo. No terceiro chanzo, terceira posición, Arturo Ande, Pedro Costa, Iago Vicente e Hugo González do Club Salvamento Vila García. Recollen esa medalla, esa premiación da man de da man do alcalde de Dumbría, Raúl González. A segunda posición Sisca entrega a medalla David Carreira, concelleiro de Protección Civil, entrega a medalla aos gañadores, os campións, os gañadores do ouro, Iván Pequeño, concelleiro de Deportes deste Concello de Dumbría, concello que tantas alegrías lle brindou a algúns clubes esta tarde, esta mañá, e que de seguro brindará máis alegrías a estes clubes ao longo desta fin de semana. Recordamos, mañá campeonato alevín en xornada de tarde, tamén o sábado teremos o campeonato galego infantil cadete. Vemos agora as deportistas que recollerán a medalla que tuveron que marchar antes. Lidia Boy do Club Acático Umi en terceira posición, Irene González en segunda posición, do cruzamento Vila García leva su campeonato. En primeira posición, campeoa galega, Iria Barreiro Matos, a Lara Chesa do 2009, primeiro ano na categoría, que leva o ouro para o Concello da Comarca Bergantiñá. Nesta proba que pasaban 3 deportistas a final A, 3 deportistas a final B. Neste caso, estas deportistas pertencían a final A. Eran unhas das 8 afortunadas que gañaron e pasaron esa liña de meta en primeira posición. Agora imos co sprint xuvenil masculino. Neste sprint gañaba o alto de todo, a cúspide, o chanzo máis alto, Kevin Pallas, do cruzamento Socorrismo Carballo, e facía doblete con Noa Quintela, subcampeón galego do sprint xuvenil masculino, ambos do 2008, xunto con Roy Loureiro tamén do mesmo ano, pertencente ao Club Salvamento da Estrada, eso sí, terceira posición, medalla de bronce
para o Deportista Estradense. Agora pasamos a seguinte proba individual. Entregan estas medallas do sprint junior feminina. Vemos aí as deportistas, doblete do Club Sisca, terceira posición para a deportista do Salvar. Suben agora os deportistas do cruzamento socorrismo Carballo. Samuel Quintela en primeira posición. Martín Mañana levaba o subcampeonato para Arteixo. En terceira posición, agarimo aí do compañeiro de Samuel. Levaba a terceira posición, medalla de bronce para o gran Pedro Mesejo Martínez, subcampeón de España nesta categoría junior o ano pasado na Praia de Orzán, no Campeonato de España Junior. Foto dos tres gañadores pertencentes á finala, da que pasaban 4 deportistas a esta final de 2 series e 4 a B. 8 deportistas que están nesa final A, e tanto Pedro como Samuel como Martín conseguían estar nese podium. E a Federación Galega dá por rematada esta entrega de medallas a esta categoría juvenil e junior. Imos xa pechar este directo desta xornada de venres 28 de xuño. Volverán mañán ás 9:30 da mañá, comezo da terceira xornada, solo xornada de mañán do Juvenil e Junior, que darán por rematado o seu campeonato, do que saberemos o equipo campeón galego Juvenil e Junior, e comezarán mañán ás 3 da tarde, 3:30, os deportistas alevín. Pois con vos e con esta entrega de medallas dan por finalizada esta primeira xornada. Saúdos a todos e ata mañá. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego.